Moi boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comenzo á sesión ordinaria do Concello Pleno co punto número 1, que é a aprobación se proceda das atas das sesións anteriores do 13 do 12 e do 15 do 1. Algúna intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algúna abstención? Quedan aprobadas por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 2, proposta de denegacións de solicitude de recoñecemento de compatibilidade para o exercicio dunha actividade privada por parte dun funcionario interino. Co dictame favorable de maioría da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas do día 22 de xaneiro, 5 votos a favor de 3 galegas, abstencións dos demais grupos, o seu presidente propón ao Concello Pleno desestimar a solicitude presentada por un funcionario interino deste Concello para o recoñecemento de compatibilidade co exercicio dunha actividade privada por non cumprirse os requisitos establecidos no artigo 1 e no artigo 16 da Lei 53/84, 26 de decembro, incompatibilidade do persoal de servicios das administracións públicas, notificando así a interesado. Algúna intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúna abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 3, proposta de aprobación como modalidade xestora do Servicio de Xestión do Ciclo Integral da Auga unha vez se extinga o actual contrato concesional da xestión indirecta mediante un contrato de concesión de servicios. Visto o dictame favorable de maioría, Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas do día 22, 5 votos a favor dos membros de Terra Galega, 3 abstencións do Partido Popular, votos en contra do BNG, o PSDG, PSOE. O seu presidente propón ao Pleno aprobar como modalidade xestora do Servicio de Xestión do Ciclo Integral da Auga unha vez se extinga o actual contrato concesional a Mercantil Cosma S.A., un contrato de concesión de servizos por razonamento expostos no corpo da proposta, ordenando o servicio de contratación do Concello, sin presuicio da implicación dos restantes servicios municipais afectados, que se tramite o expediente de contratación encaminhado á adxudicación do servicio a unha entidade externa especializada, seguindo estritamente a legislación vixente en materia de contratos do sector público, sin presuicio a outras fontes de dereito administrativo sectorial que resulten da aplicación. Algúna intervención? Román. Ben, boas tardes a todas e a todos. Como ben sabedes, Cosma ten data de finalización do seu servicio no ano 2027. Teremos este punto aquí para levar a cabo un primeiro paso de ver como se xestiona unha vez que Cosma desaparezca. Entre medias se deron varias circunstancias. A forma de xestión deste contrato pode ser de forma directa ou de forma indirecta. Neste caso, no mes pasado viñeron dúas mocións que foron rexeitadas de xestión directa do ciclo da auga. Pois neste caso as alternativas que nos quedaban era de xestión indirecta. Neste caso, dentro das dúas posibilidades que hai, pois tras un informe pedido a unha empresa especializada ratificado polos diferentes técnicos municipais, pois se decideu que a xestión dunha concesión de servicios pois é a forma máis adecuada, e por eso teremos este punto aquí. Moitas gracias. Hola, bueno, Jorge. Grazas, boa tarde. Bueno, este é un punto que xa discutemos no pleno anterior, onde o Partido Socialista trouxe unha moción precisamente a que este estudo que fixo esta empresa, pois que incluíra a adquisición do 100% do capital social desta empresa mixta, co fin e co gallo neste caso de que primeiro os costes que fosen aforrados, eliminados esos costes das extincións laborais que neste caso creo que son unha plantilla de 25 persoas coas súas antigüedades, que vai ser un custo bastante elevado a hora de liquidar a empresa. É un sinsentido dende o punto de vista de que temos unha empresa a día de hoxe que funciona, ten unha estrutura administrativa, contable, de recursos, está implementada no territorio, coñece precisamente a rede de saneamento, está altamente cualificada e profesionalizada, e perder todo ese know-how, toda esa sabiduría, todo ese coñecemento que a día de hoxe ten esta empresa, pois creo que é un estrago. En relación a este informe emitido, no Partido Socialista consideramos primeiro que a figura xurídica de acudir a un contrato menor ou a un contrato que vai, neste caso, a endeudar ou a limitar o Concello dentro do ano 2027 ou 2035, consideramos que tiña que ser a unha licitación, a un concurso.
Toda vez que é unha complexidade, visto os informes técnicos neste caso dos técnicos municipais, onde xustifican a insuficiencia de medios pola súa complexidade, entendemos no Partido Socialista que se debía acudir a esta figura de contratación dun concurso, que dotaría de maior seguridade xurídica e incluso dotaría de mellor seguridade económica a este contrato. Este contrato, como xa lle dicimos no anterior pleno, é un contrato totalmente interesado, sesgado de parte, co único fin, neste caso, de traer a este pleno un trágala por parte do seu goberno, señor Ferreiro, que ten teledirixidamente unha intención clara, que é seguir privatizando un servicio público esencial como é a auga. E non é que o diga eu, incluso se vamos ao propio texto, neste caso do informe, creo que esa intención clara e manifesta por parte do seu goberno é palpable cando nin siquiera se lle deu traslado ao servicio de intervención deste Concello hasta 3 días antes do pleno ordinario do ano de noviembre do ano 2025. O que é lamentable é que se tiña que entrar ao servicio de intervención, neste caso por orden do día. Creo que é claro, neste caso, que a súa vontade é moi férrea neste sentido en que se siga privatizando, neste caso, o servizo de agua. Con nós non conte, e a mágoa, neste caso, do Partido Socialista, é que incluso, cando hai unha maioría progresista o ano que ven, vai ver, neste caso, limitado e non vai poder revertir ese contrato que a día de hoxe se vai iniciar por ese marco temporal que impoñería uns custos gravísimos e elevadísimos se quixéramos revertir ese contrato. Por lo tanto, estamos a tempo hoxe de paralizar o que nos consideramos un despropósito e unha desfeita, neste caso votando en contra precisamente de este informe e tratando de implementar unha empresa pública con capital 100% público e que sea de todos os veciños naroneses e naronesas e que non veña ningunha empresa privada a obter ningún beneficio industrial. Moitas gracias. Olaya. Boas tardes a todas e todos. Hoxe o Goberno trae este pleno unha decisión que quere hipotecar o noso ben máis esencial, a auga, e aínda por riba por moitos anos. E fano do peor xeito posible, con presas, sen transparencia e ignorando as advertencias máis graves do seu propio servizo técnico. Vostedes falan de eficiencia e sostibilidade neste informe para xustificar unha nova privatización, pero a realidade é que hoxe traen aquí un cheque en branco e voulles explicar con 3 razóns das moitas posibles que atopamos no informe. É verdade que no pleno pasado se trouxo 2 mocións, unha pedía algo que logo comprobamos que non se podía facer, pero nós apostábamos na nosa pola xestión pública e que se analizase eso ben con axeitamento. Vostedes din, parece que as fixeron vos. Vostedes, bueno, isto foi rechazado grazas a vostedes e ao Partido Popular neste caso, pero aínda se pode mudar e aínda que hoxe se vote outra cousa, todavía se pode mudar porque Cosma, por desgracia, nestes últimos tempos sigue coa concesión ata xuño de 2027. E hai moitas maneiras de paralizar o que nos queren impoñer hoxe. Porque é o que digo, como primeiro punto, o que queren hoxe facer é unha decisión a cegas. Segunda intervención, non é que o diga o Bloque Nacionalista Galego, dio a intervención xeral deste Concello nos seus informes de decembro a xaneiro. A interventora di textualmente que debe de ser o único documento que lles faltaba, porque vostedes en novembro retiraron o punto que lles faltaba informes e nos volven a traer o mesmo informe pagado, externo, para que digan o que vostedes queren. E di exactamente así, non pode pronunciarse sobre a valorización cuantitativa da sustentabilidade desta operación. Como poden pedirnos hoxe aquí neste pleno que votemos a favor dunha concesión privada que nos vai costar a todos os veciños e veciñas da auga cando o órgano de control interno di que non hai datos económicos suficientes para avalala? Por favor, respóndannos a esta pregunta. Segunda cuestión, a ocultación dos custos reais. A memoria que vostedes presentan en palabras técnicas orientadora e incompleta omitiron o que se chama escenario de 2026, que é que no cambio de xestión da depuración en alta vai ter que empezar a cuantificar o que custa esa depuración en alta. E vostedes omítenos, tamén o día informe de intervención, que están omitindo ese dato económico, entonces van a querer traballar sobre un contrato que ni sequera teñen os custes reais. É dicir, vostedes pretenden licitar un servizo ignorando os custes que di Aquaes e Augas de Galiza que hai que ter en conta. Ou seja, non vale. Está ben que o pagaran e que digan o que vostedes queren, pero non vale. E quen vai pagar esa desviación á alza?
No BNG témolo claro, os veciños e veciñas. E hai un terceiro punto, que é o negocio fronte ao dereito, que esa diferencia de ter unha empresa pública 100% onde os beneficios por lei obrígase a investilos no saneamento e na rede de todos os veciños e veciñas contra o beneficio industrial. Porque vostedes din que non teñen técnicos, que manda truco no Concello, pero que non teñen vontade política. O BNG defende un modelo de xestión 100% pública a través do que xa dixe, unha entidade pública empresarial. Un modelo onde o beneficio industrial non vai aos petos dunha multinacional, senón que se quede en Narón para mañar as tuaxes, de fibrocemento que aínda temos, por certo, e queremos que os cartos da factura da auga vayan a mellorar o servizo. Claramente, ningunha cousa tan descabellada como a isa. Non queremos alimentar chiringuitos privados como te que xa temos montado con Cosma. Non queremos un Cosma 2.0, que agora ten unha parte pública e dicen que, bueno, como xa se traballa con a parte privada, simplemente sería regalarlle un ben tan necesario como é a auga a unha empresa. Non sei. Igual pensan que isto é dito e feito e que xa está. Pero unha cousa teño clara, no Bloque Nacionalista Galego outra cousa non, pero formiguiñas e traballadoras somos, e moito, e ata conseguir cousas que logo vos amola cando poñemos o de conseguido, pero que é así. E nós estamos en política para transformar a realidade, e por iso vos decimos que poden estar falando desa concesión que intentan privatizar, e ademais argumentan que é para utilizar noutras políticas públicas e tamén nos preguntamos que políticas públicas do Concello de Narón? As da privatización do servizo de axuda no fogar? O que está pasando no Manuela Pérez Sequeiros a través dunha concesión? As de envellecemento activo nos centros cívicos sociais ou do yoga e os problemas que están dando? Estes son uns exemplos, podería decir moitos máis, de concesións directas que fai o Concello de Narón a respecto dos servizos públicos. E ademais, dígolles unha cousa, hai alternativa. Se mencionaba, e vai na ver, a partir de xuño de 2027, non nos cabe duda, e non nos digan agora que non hai tempo e que por eso hai que ir á concesión, porque se hoxe paramos isto e iniciamos unha memoria comparativa real que era o que tiñan que facer con datos de verdade, Narón podería ter a partir de 2027, despois desas eleccións, un servizo público, transparente e fiscalizado. O que vostedes traen a hoxe, como xa dixen, é un Cosma 2.0. Proposta, repito, que retiraron en novembro e que agora volven a traer. Como poden decir que non hai técnicos cando, por exemplo, o que se pode facer a través dunha empresa pública e unha xestión 100% pública que os traballadores e traballadoras de Cosma hoxe pasen a persoal laboral e sigan facendo ese traballo? Como poden decir que a transparencia é máis cara que os que buscan un beneficio industrial? Todos e todas sabemos os problemas que están dando as concesións privadas neste Concello. Por favor, pénseno. E aínda que hoxe se aprobe isto e se inicien os trámites, mañá mesmo teñen en rexistro un requerimento para realizar eses trámites, onde pediremos un estudo económico real, que hoxe non aparece nestes informes. Un estudo económico real e pediremos que haxa vontade política e que haxa ideas, porque para iso a toda a poboación deste país merece que teñamos ideas e que cambiemos as cousas, porque como está agora Cosma non funciona. E hoxe xa estamos pagando máis do que deberíamos nesa factura, entre outras cousas, por unhas obras de saneamento dunha ría de interese xeral que tiña que pagar o Estado, e aquí tamén, tréquele, mira como tragamos. Por aquí non imos pasar. Mañá mesmo, se isto se aproba coa connivencia neste caso do Partido Popular, haberá un requirimento. E cando non lles dé a tempo esa concesión privada en xuño de 2027, igual teñen que prorrogar e manter hasta a concesión unha xestión pública. E verán como é posible, verán como non é máis caro, como é máis eficiente, como é máis sostible. Moitas grazas. ¿Alguna outra intervención? Germán. Buenas tardes a todos e a todas. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, se está falando moito deste asunto. Se falou no pleno anterior, pero, bueno, hoxe creo que hai algunha confusión, non? O punto que hoxe se temos a debate non é a adxudicación dun novo contrato, nin dunha decisión definitiva sobre quen debe xestionar o ciclo integral da auga en Narón, senón algo previo e fundamental, o inicio dun expediente para definir con rigor técnico e xurídico a modalidade de xestión máis axeitada unha vez finalizado o contrato que ten Cosma. Compre dicilo con claridade, o Concello de Narón, nas condicións actuais, ese é o que cree este grupo popular, non está a disposición de asumir unha xestión directa do ciclo integral da auga.
Non se trata dunha cuestión ideolóxica, senón dunha análise responsable da realidade económica, técnica e organizativa do noso Concello. A xestión directa dun servicio tan complexo como o ciclo integral da auga, que inclúe tratamento, distribución, mantemento de redes, saneamento, depuración, investimentos continuos e cumprimento dunha normativa ambiental cada vez máis exixente. Requere medios técnicos especializados, personal cualificado en número suficiente, capacidade financiera para asumir investimentos millonarios e unha estrutura administrativa preparada para xestionar riscos operativos e legais de gran envergadura. Na actualidade, o Concello non dispón nin de personal técnico necesario nin de estrutura organizativa axeitada para asumir estas funcións sen comprometer a calidade do servicio nin a estabilidade financiera municipal. Forzar unha xestión directa sen garantir previamente estas condicións podería derivar en problemas graves, deterioro do servicio, incumprimentos normativos, incumprimento de costos imprevistos e riscos patrimoniais para a propia administración local. Por iso, a proposta se formula é iniciar o expediente para optar pola xestión indirecta mediante un contrato de concesión de servicios, unha fórmula plenamente recollida na lexislación vixente e ampliamente utilizada por numerosos concellos de características semellantes ao noso e que, por certo, concellos que gobernan estes partidos que están en contra desta cuestión, non conozco ningún que teña xestión directa. Esta modalidade permite combinar o control público do servicio coa capacidade técnica, operativa e financiera dun operador especializado, garantindo investimentos continuos, innovación, tecnoloxía e estabilidade na prestación. Iniciar este expediente non pecha portas ni impide debate futuro. Pola contra, abre un proceso ordenado, transparente e con base en informes técnicos, no que se poderán avaliar custos, condicións, garantías, cláusulas sociales e ambientais, mecanismos de control municipal e defensa do interés xeral. O que non sería responsable é chegar ao final do contrato actual sin unha planificación clara. Desde logo, este grupo, que sempre fai propostas positivas e coherentes, non quere que iso suceda no Concello de Narón en junio do ano 2027, improvisando decisións e asumindo riscos que o Concello, hoxe por hoxe, non está en condicións de soportar. E, desde logo, iso é o que estamos vendo deste grupo. Por todo iso, defendemos o inicio do expediente para definir como modalidade xestora dun servicio de ciclo integral da auga a xestión indirecta mediante concesión de servicios, como paso previo e necesario para garantir a continuidade dun servicio esencial, a seguridade xurídica do Concello e a protección do interés da veciñanza de Narón. Mire, hai cousas que sorprenden que se digan. A auga vai seguir sendo pública sempre. La vamos privatizar, Eso podedelo ter por seguro. E, desde logo, se abren unhas portas para que haiba un control superior ao que está habendo agora, un control superior a que se fora unha xestión directa. Desde logo, poderá haber auditorías técnicas e económicas e periódicas, indicadores de calidade do servicio, penalizacións por incumprimentos e obrigacións de transparencia. Pero todo iso tense que recoller nos pregos de condicións e na memoria que se ten que facer e que está a exposición pública e que se terá que debatir. Pero, desde logo, creo que é un momento de actuar. E está claro que este grupo sí que non pretendemos que o servicio, como está ahora con Cosme, con esa empresa, que siga en esas condicións, porque consideramos que levamos uns anos moi ben precario e, polo tanto, hai que darlle unha alternativa, unha mellora a un servicio básico e necesario por os veciños e as veciñas de Narón. Nada máis e moitas gracias. Algo outra intervención? Román. Ben, por moita vehemencia que se defenda un sistema ou outro, a realidade non é unha cuestión do que pode opinar eu ou que pode opinar usted, senón é unha cuestión de criterios e de a xente especializada nesta materia o que recomendan facer en cada momento. Aquí se deciden determinadas cousas, como por exemplo as presas, pois estamos un ano e medio desa situación que se dá e precisamente traemos este plazo aquí, este primer trámite aquí, precisamente para non facer as presas e ter un ano e medio
para levar a cabo toda esa transformación do ciclo da auga. Se comenta tamén aquí que se volve a insistir en determinadas situacións donde que se dixo por activa e por pasiva na anterior debate plenario sobre a continuidade de Cosma, cando se explicou que de ningunha das maneiras eso podería suceder, e por eso continuamos nesta fórmula. A sabiduría dos traballadores de ningún xeito vamos a perder, porque dende logo que esos traballadores continuarán facendo a súa labor dentro desta nova xestión que se vaya a desenrolar despois de 2017. Acerca de cuestionar ou da información determinada de algúns informes, volvo a decir que hai unha empresa especializada a que deu resposta claramente o informe de intervención, donde hai informes técnicos tamén que entendo que se validarán como outros técnicos deste Concello, que do Servicio de Contratación e do Servicio de Servicios Externos, donde conclúen que validan ese estudio por parte desa empresa e donde apostan por a conveniencia da xestión deste xeito. Entón, podemos debatir, podemos discutir vehementemente acerca de cal é se o público ou o privado, se unha concesión de servicios e tal, pero a realidade deste Concello é a que é. A posibilidade de poder facer as cousas son as que son, e dende logo cando hai informes que nos recomendan e nos aconsellan que esta é a forma de actuar, pois dende logo así faremos. Moitas gracias. Jorge. Grazas. Bueno, alégrome profundamente de escoitar ao grupo de goberno decir que se van manter os postos de traballo. Igual saben algo que eu descoñezo, porque a verdade é que se extingue unha empresa, tamén se extinguen os contratos de traballo. Vostede da cabeza, xa lle digo, debe saber algo que eu non sei. Non sei. Supoño que estará falando de que se van subrogar esos contratos. Non sei como vai ser posible iso. Non sei. Me gustaría velo. A verdade que tamén me gustaría velo aquí posto por escrito, pero por escrito non está. Escoitámoslo aquí. Seguramente tamén yo temos que relembrar cando aconteza, pois ao mellor, o que dentro do Partido Socialista creemos que pode acontecer, que existe ese risco nesos postos de traballo, que perdamos pois a esa xente que a día de hoxe ten pleno coñecemento de como funciona o ciclo integral da auga aquí en Narón. Dígolle que a nosotros nos preocupa, pero xa lle digo, deben saber vostedes máis que o Grupo Socialista, deben saber máis, porque isto vai a unha licitación, non existe obligación legal de subrogación, e aquí pode concursar calquera. O mellor que concursa igual lle parece que non. Creo que é un risco innecesario, creo que é unha temeridade, creo profundamente que a opción que plantexa o Partido Socialista é a máis sensata, a máis real, e, sobre todo, a mellor e a que máis aforro supón para os veciños e veciñas de Narón. E de aí non nos van desmontar e votaremos en contra desta e de todos os pasos que sean necesarios para evitar hipotecar o futuro da auga dos veciños e veciñas de Narón. E lamentamos profundamente que esta hipoteca nos leve a máis do ano 2035, cando posiblemente vostedes xa non estarán aquí. Moitísimas gracias. Hola. Ben, gústame que se responda porque en comisións non damos sacado información e nos levamos dende 2019 apostando por isto sabendo que Cosma iba a caducar en xuño de 2027. Mirade, se levamos tempo preparando isto, non por nada, porque nos parece unha oportunidade e nos daría moita mágoa que sin pensalo pasáramos o que se pretende facer hoxe aquí. Porque cando responden que non é necesario, por exemplo, falan de informes, falaba o portavoz de Terra Galega de informes favorables. Os informes que traen aquí é un informe polo cal pagaron máis de 4.000 euros donde só se valora a concesión privada como única válida. E digolles unha cousa. É que é obrigatorio facer un informe que avalíe iso e que diga que teña que ser concesión privada porque senón xa tería que ser pública. Esa xa é unha grande diferenza. Ese informe non faría falta facelo se apostaran por outro modelo. E traen un informe sesgado.
porque o que fala é directamente da xestión indirecta e non valora económicamente as outras opcións posibles. Máis de 4 opcións poderían poñer. E o artigo 85.2 da Lei de Bases obriga a elexir a forma máis estible e eficiente, é verdade, pero que non hai datos comparativos. Vostedes o que nos traen hoxe é un acto de fe, que xa vemos que o Partido Popular está de acordo, non unha decisión técnica, un acto de fe. E voulles decir unha cousa, porque xa non lo quixeron explicar. Temos moi claro que é público e privado. Sabemos que hai servizos públicos con xestión privada. Por iso poñíamos o exemplo do Manuel Pérez Sequeiros ou do Servizo de Axuda no Fogar ou do tantos outros que hai neste concello tan mal levados. Servizos públicos con concesións privadas 100%, donde as súas empresas buscan máis o seu beneficio que o benestar das persoas usuarias e das persoas traballadoras. Oxe, eso é o que temos en Narón. Entonces, podíamos pensar algo diferente. E non é que o digamos hoxe, levámoslo dicindo moito tempo. Outra cousa que hoxe saia á palestra porque se trae a este pleno. E é verdade que hai que subrogar as persoas que se traballan. Entonces, que problema teñen con que eses traballadores estean nunha empresa 100% pública, si se van manter? Porque aquí se falaba de que non hai persoal, agora mesmo en Cosma xa non hai persoal suficiente, se ten que ir sempre a externalizar certos servizos ou certas reparacións, pero eso tamén se poden facer nas empresas públicas. Saben a diferenza? Que eles fan as súas contas na xestión privada e na xestión pública teñen que pasar por este pleno, teñen que ser transparentes e fiscalizadas polos técnicos e técnicas, teñen que ser aprobadas. Esa é unha das grandes diferenzas e polas que igual non lles interesa ao goberno. Pero nós entendemos que o PP apoie, porque de chiringuitos van bastante sabidos no Partido Popular. O que pasa que agora coinciden para un servizo que nós consideramos que hoxe pode ser moi, pero que moi contraproducente. Din que non hai técnicos ou técnicas municipais. Lembrolles que para iso se crean as entidades públicas empresariais, para poder contratar traballadores e traballadoras profesionais baixo paraugas do control público. E cando falaba de xestión pública ou de servizo público, no Partido Popular deben de saber que hai unha movilización o domingo precisamente por iso. Porque a sanidade é pública, pero o servizo cada vez é máis privatizado. É máis, este ano 347 millóns de euros dos orzamentos da Xunta de Galiza van para centros privados na sanidade. Un servizo público que nos privatizan e que nos obrigan a pasar por el sempre. Eu falo porque saben vostedes o que está a acontecer. Entonces, non nos veñan a explicar aquí o que é público e privado porque sobradamente saben o negocio que fan con el. E nós eso non o queremos. Queremos transparencia. E por eso imos seguir traballando, porque non queremos un servizo precarizado e porque hoxe na factura xa estamos pagando o que decía, unha taxa de saneamento que tiña que ser unha obra estatal que daquela, xa nos disto, estaba o BNG no goberno, pero votou en contra, porque era hipotecar os veciños e veciñas e co voto a favor do Partido Popular que estaba na oposición conseguiron aprobar unha taxa que nos costa a todos os veciños e veciñas 5 euros no noso recibo. Sempre, para moitos anos, para moitos anos. E coa abstención do PSOE que tampouco valía que xa lles chegaba para votar a favor. Pois nós por isto non imos pasar, por iso digo que mañá mesmo xa imos facer un requerimento sobre o que queren aprobar hoxe. E que dixeron atrás que non se iba a aprobar hoxe, digo os puntos, para que os teñamos claros. Proposta, primeiro, aprobar como modalidade xestora do Servizo de Xestión do Ciclo Integral da Auga, unha vez extinga o actual contrato concesional e mercantil Cosma S.A., un contrato de concesión de servizos. Aí está. Segundo, ordenar o servizo de contratación do Concello que se tramite o expediente de contratación encaminhado á adxudicación do servizo. Xa sabemos que isto é máis largo de ano e medio. Vímolo, por exemplo, no contrato de lixo que vos anos levaron. Non porque o impugnara o BNG, sí porque o impugnaron as grandes empresas que se querían quedar con un contrato millonario. E isto vai para o beneficio desas grandes empresas que xa vemos os resultados que dan noutros sitios para o beneficio de canto. E dicen que isto, contratos millonarios, home, o Concello da Coruña, por poñer un exemplo, leva un servizo da auga. Hai concellos agora que teñen privatizado o servizo con antelación que están modificando, como pode ser o Concello de Pontevedra, que agora o ten privatizado, pero xa comezou os traballos para que sexa unha empresa pública 100%. E xa, para que non me digan que falo do BNG, poño o exemplo de Arteixo, un concello que en habitantes é moi parecido a este, está gobernado polo Partido Popular, e é unha concesión? Non, é unha empresa 100% pública.
O servizo da auga ten que ser público. Merecémolo todos os veciños e veciñas. E que o beneficio non vayan para os que se benefician de todos e todas nós. Para 4 empresas amigas do Partido Popular e parece que tamén de Terra Galega. Só unha cousa, por cuestión de... sabedes que temos un reglamento, que temos un tempo de intervención. Agradecería que se manteña, máis que nada para non estar interrumpindo e decir, vale. Alguén máis? Alguna intervención máis? Román? Para pecharse. Ben, pública... A verdade é que me sorprende que poñan palabras que creen que dixo o Partido Popular. Neste caso o Partido Popular non dixo nada deso, ni moito menos. O que si nos gusta é que as cousas sean claras, transparentes e que se poidan entender. E que non queiramos engañar con bulos á xente. Porque, mire, nadie garantiza que unha xestión pública sea máis barata que unha xestión privada. Nadie o iso, porque cada concello é un mundo distinto. E, ademais, a xestión directa implica creación, como dixen antes, inmediata dunha estrutura técnica propia, incorporación personal especializado, a asumir directamente investimentos moi elevados. Creo, por o que se ve e por o que estamos comprobando, que o Concello de Narón non está agora mismo en esa disposición. Entonces, bueno, e despois hai outra cousa moi clara. O obxectivo principal dun contrato de concesión non é o beneficio privado, senón a prestación dun servicio esencial en condicións de calidade, continuidade e sustentabilidade económica. Os beneficios dunha concesionaria están limitados e regulados polo contrato que se poida facer. E compensan asumindo riscos técnicos e financeiros, que non sabemos se ahora mesmo o Concello está disposto a poder facer eso. Permite realizar investimentos que o Concello non pode asumir directamente. Ademais, o control sigue sendo público. O Concello fixa tarifas, condicións, investimentos obrigatorios e penalizacións e mecanismos de fiscalización. A auga é un ben público e seguirá sendo público. Outra cousa é como se xestione. Esa é a realidade. Pero, bueno, creo que a verdade é que non se quere entender moito pero tampouco creo que non me corresponde a min entrar en este debate. Eu creo que o Goberno debe ser o que debe debatir, o que debe de traer informes e xustificar todo o que sea necesario para que o servicio se poida... Isto siga avanzando, non? Pero sí que quería comentar algo que creo que tamén é importante, non? Sobre o ciclo integral da auga que é un servicio esencial e que requere capacidade técnica, investimentos, como estive falando, continuas planificacións a longo prazo. Por iso resulta razonable analizar fórmulas de cooperación entre concellos que comparten unha mesma realidade territorial e un mesmo recurso. Por iso, creo que, señora alcaldesa, vostede está na mancomunidade de Ferrol, e creo que Narón e Ferrol, xunto cos concellos de Fene, Ares e Mugardos, abastecese do mismo encoro. O que fai evidente que a xestión da auga non ten límites administrativos. Ante esta situación, a xestión mancomunada preséntase como unha alternativa lóxica e responsable. E creo, sinceramente, que se debería aproveitar e traballar en esa dirección, porque unha xestión conxunta permitiría aproveitar economías de escala, reducir costes, mellorar a planificación dos investimentos e dispoñer dunha estrutura técnica máis sólida e especializada. Para concellos de tamaño medio, isto supón acceder a capacidades de forma individual sería difícil de sostener. Ademais, a mancomunidade reparte riscos, achega maior seguridade xurídica e financiera, facilita o cumprimento dunha normativa cada vez máis exixente en materia ambiental e sanitaria. Compre deixar claro que mancomunar non é perder autonomía, senón cooperar. Cada concello mantería a súa representación e capacidade de decisión, defendendo os intereses da súa veciñanza nun marco de gobernanza compartida. Por todo iso, de verdade, consideramos que explorar unha xestión mancomunada no ciclo integral da auga, Nalón Ferrol e con outros concellos abastecidos polo mesmo encoro é unha opción que pode resultar máis eficiente, máis sostible e máis beneficiosa para a ciudadanía que a xestión aillada de cada municipio. Desde logo, por a nosa parte, creo que sería unha boa decisión traballar nesa dirección, facer un planteamento serio. Sabemos
dificultades que ahora mismo hai entre estes dous concellos máis importantes da comarca ou do núcleo da mancomunidade, pero creo que son cousas que hai que intentar chegar a un acordo e intentar mellorar determinados servicios. Este é un dos servicios importantísimo, básico e necesario que desde logo mancomunando e facendo unha bona planificación sería unha mellora considerable para todos os veciños e veciñas no conxunto de toda a nosa área que estamos aquí. Por lo tanto, señora alcaldesa, pídelle que intente ir nese camiño que desde logo vai ter o apoio deste grupo. Nada máis e moitas gracias. Antes de dar a seguinte palabra, volvo a repetir o mesmo, é dicir, estas intervencións están pasadas de tempo. Como non o fixen con Olalla, non fixe. Agradezco que se controle, por senón sí que vou empezar a decirlo, vale? Pero para que logo non digan a mí non, a mí sí. Como creo que teño solo un minuto, pois... Bueno, solo por recordar, non sei se por parte a ideoloxía política destes partidos seguro que non cambiou de fai 25 anos, pero só recordar que esta defensa tamén se pudo facer tamén fai 25 anos e cando se creou Cosma se aprobou por unanimidade de todos os partidos que estaban neste pleno. Me sabe mal, usted creo que se presumeu neste pleno que era abogado, pois creo que o artículo 44 do Estatuto dos Traballadores fala da subrogación dos traballadores de forma automática nesta situación. Tamén por aclarar, creo que na comisión esta acta aí non hubo ninguna pregunta, ninguna consulta por parte de ningún partido acerca de que se iba a facer neste punto, ou polo menos que eu recorde. Creo que nada máis. Moitas gracias. Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? 5. Algunha abstención? 6. Votos a favor? 10. Pasamos ao seguinte punto, que é número 4, proposta de aprobación inicial do expediente de modificación das bases 48 da execución dos orzamentos 2025, prorrogado ao ano 2026. Visto o dictame favorable de maioría, 4 votos a favor, 2 de Tégamo do Partido Popular do BNG, unha abstención do PSDG-PSOE na Xunta de Portavoces do 26 de xaneiro, se propón ao Pleno aprobar inicialmente a modificación da base 48 das de execución do orzamento deste ano 2025 prorrogado para o 26 para incluir subvencións que se detallan na proposta que quedaron pendentes de tramitar no exercicio anterior. Segundo, que se expoña este acordo a público durante un plazo de 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinar o expediente, presentar reclamacións, no seu caso, ante o Pleno conforme se preceptúa na legislación aplicable. Terceiro, no suposto de non presentarse reclamacións, entenderase este definitivamente aprobado, deberéndose cumprirse con los trámites normativos. En outro caso, obrarse de acuerdo con lo disposto no Real Decreto Legislativo 2/2024. Alguna intervención? Román. Ben, pois neste caso é un trámite necesario. Hubo determinadas convenios nominativos que bueno, ao final de ano, dada a carga de traballo que se acumula na planta cuarta deste concello que intervención, pois, bueno, pois quedaron sin poder tramitar determinados convenios e simplemente para poder darlle cobertura e poder seguir con esa tramitación e poder levar a cabo esos convenios do ano 2025 que quedaron sin tramitar. Moitas gracias. Alguna outra intervención? Jorge. Grazas. Bueno, primeramente por alusión, o señor Romero sempre está preocupado pola miña vida, a miña profesión, as miñas vacacións, sempre fai alusións neste pleno a alusións persoais. De verdade, eu veño aquí a falar de política, pero bueno, vostedes sigan esa línea que algún día terá a resposta. Bueno, polo demais, por parte do Grupo Socialista nos agrada profundamente que se traia este punto aquí a orde do día, porque imos desmontar unha farsa e imos acreditar unha certeza. O ano pasado, a conta de que non se aprobaban os orzamentos, pois Terra Galega pois empezou a decir, chegou aos nosos oídos, empezou a decir que os convenios non se firmaban pois porque non estaban os presupostos aprobados.
querendo botarnos a culpa, neste caso, a oposición, esa oposición que sempre bloquea. Neste pleno se lles dixo, por activa e por pasiva, e así tamén se lles referiu a todos esos clubes e entidades que eso non era certo, que se podía facer. Bueno, hoxe parece claro que sí que se pode facer, porque vámoslo facer en cargo aos orzamentos do ano 2025 xa prorrogados. Vostede ven aquí e lle bota a culpa a intervención, cando quedou acreditado xa neste pleno en que un dos maiores contratos que vai verter este Concello, un dos maiores, de 2027 a 2035, seguramente millonario, se entera o servicio de intervención, a interventora xa deste Concello se entera por orden do día. Vamos, e que veñan agora a decir que a carga de traballo é excesiva non será porque non falan con el, porque, se se teñen que enterar o servicio de intervención por orden do día, eu creo que vostedes o teñen que mirar. E se acredita outra certeza máis. Pois se acredita a certeza de que o goberno de Terra Galega adolece de xestión. Adolece de xestión, señora Ferreiro. Como é posible, vou citar un par deles, non vou fazer referencia, como é posible que deixemos sin firmar o convenio de Cáritas? Como é posible? Como é posible que deixemos de firmar o Centro de Recursos Solidarios de Narón? Como é posible? Lle digo, digamos, hai unha pregunta que lle quero facer ao señor Ferreiro. Hoxe, gracias a este apoio unánime que vai ter aquí, porque naide vai votar en contra, previsiblemente, vai anticipar esos convenios. Claro, xa chegamos tarde. Vai facer ese exercicio, vai anticipar os convenios, estes que chegan aquí, os que se van firmar. Vai facer o mismo que xa fixo con algúns convenios. Como é o criterio deste Concello para asinar o anticipo dos convenios? Me gustaría que me explicara. Vostede, non o seu voceiro. Me gustaría que o explicara. Cal é o criterio que se sigue. Por lo tanto, basta excusas, basta de acudir sempre a que o servicio de intervención é malísimo, cando a culpa única exclusivamente é de Terra Galega. Entonces, fagan o seu traballo, indistintamente se hai orzamentos ou non, fagan os convenios en tempo e, sobre todo, como xa tenemos tempo a discutir neste pleno a conta de outra moción que se vai debatir no orde do día, cumplan co tecido asociativo, cultural e deportivo do noso Concello que están asfixiando. Moitas grazas. Ben, boas de novo. Hoxe, é verdade, se trae aquí un diñeiro que vai para entidades que fan un traballo indispensable, que promoven o deporte de base, asociacións con carácter sociais, sen ánimo de lucro e que crean unha sociedade mellor para todos e todas. Nos advertiramos no seu momento, pediramos incluso unha moción na que se fixera un informe, como non había orzamentos e se retrasaban cada vez máis, un informe que avaliase e puderase dar, non se fixo, pero é verdade que logo uns orzamentos que se aprobaron, pois neste caso, demasiado tarde, empezaron a ser efectivos en setembro e entendemos que non dera tempo a facer todo ese traballo. Hoxe traense en xaneiro para facer eses pagos e, por suposto, nos imos votar a favor porque creemos que estas entidades o fan, o que sí que lles pedimos, por favor, é que xa empecen a traballar no informe no 2026 para que estas entidades, máis pronto que tarde, poidan cobrar os convenios 2026, esta vez non ao ano seguinte, que sería 2027. Por que? Porque se precisa. Por responsabilidade, por suposto, o Bloque Nacionalista Galego votará a favor deste punto. ¿Alguna outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pues nada, este punto, como xa se comentou, a falta de xestión, sensibilidade e planificación por parte do Goberno Municipal de Narón está a levar a unha máis que situación límite a numerosas asociacións e entidades do noso Concello. No seu momento advertimos e lembramos a necesidade de traer este pleno anexos dos convenios e subvencións co obxecto de poder realizar os trámites en tempo e forma para a anualidade 2025. Cando non se aprobaban os orzamentos, nos insistimos que era necesario para non chegar a estes puntos e esta inestabilidade que agora se produceu, pois que se trouxera. Non se nos escoitou, como é de costumbre, a verdade é que iso é o que está pasando e hoxe sufrimos as consecuencias desa falta de previsión, como resultado quedaron sin asinar convenios fundamentais para o tecido social de Narón, como é o do Centro de Recursos Solidarios, Cáritas Diocesana, varias AMPAs, así como distintos centros educativos, un total de 29 convenios. Esta situación obriga agora a realizar unha modificación das bases reguladoras de poder formalizar estes convenios ao longo deste ano, pero facendo un atraso que xerando unha incerteza innecesaria nas entidades afectadas. Con todo, hai unha cuestión especialmente grave, que no 2025 a línea de subvencións
correspondente a ese ano non se sacou, non se chegou a sacar, deixando sin apoio económico os colectivos que dependen dese recurso para desenvolver a súa actividade, algo que, como ben dixemos, e como repetimos hoxe, nos parece increíble que un goberno que debe de ter experiencia suficiente despois dos anos que leva gobernando aquí en Narón, que sucedan estas cousas, cando realmente vémolo noutros concellos que tamén que en moitas circunstancias non aproban os seus orzamentos en tempo e forma e solventan con eses anexos e con esas subvencións pois traéndoos a pleno anticipados antes de traer os orzamentos. Por iso que de verdade que agora sí que pretenden arranxar unha modificación tardía que podría ter feito ben desde o principio do ano, como lle dixemos. Este grupo apoiará calquera medida que sirva para minimizar os danos causados, pero non podemos deixar de denunciar que esta situación é a consecuencia directa dunha mala xestión política e dunha falta de planificación e de verdade que eu creo que incluso dun interés de que as cousas salgan, non? Porque senón creo que se podría facer de outra forma para que non ocurrir isto. Nada máis e moitas gracias. Ben, por aclarar, en ningún momento falamos do bon facer ou mal facer de intervención. Simplemente falamos da acumulación de traballo que se ten en intervención, nada máis. De feito, nos non cuestionamos en ningún momento ningún informe que faga intervención, cosa que vos sí que votachedes moitas veces en contra de informes de intervención. Por outra parte, sin entrar en ningún tipo de valoración ni en facer temas concretos, eu creo que facer oposición non é chegar ao día do pleno e soltar información a ver si cae. Por poñer un exemplo, Cáritas non pudo tramitar porque ten débedas e non pode tramitar o convenio no momento en que se encontra nesa situación, por exemplo. Entón, se se informara un pouco, pois seguramente tivera información para poder non facer esa consulta aquí dentro do pleno. Ben, lóxicamente a tramitación somos conscientes da situación que hai na intervención, é unha decisión lóxicamente nosa o reforzar ese servicio para intentar xenerar ou intentar desatascar ese servicio que ao final todo acaba tendo que pasar por ali. En eso estamos. E tamén só por aclarar, anticipar esos convenios que tanto se falou, se repiteu por activa e por pasiva que a lei non permite esa situación, repetir outra vez, me refiro, non sei de que presumen cando neste caso a Diputación e a Xunta de Galicia pois os convenios non os levan ao día, sino que si que pagan os convenios a ano posterior, o sea que non sei de que veñen a darnos leccións aquí. Gracias. Outra intervención? Jorge. Por pechar, eu non vou facer defensa da Xunta, tampouco vou defender da Diputación, eu estou aquí como Concello de Narón, pero vamos, eu non me quero comparar, neste caso, neste caso, o volumen de convenios que pode ter a Diputación a Xunta co que ten Narón. E o personal tampouco. Vamos, o sea, é que me parece increíble que vostedes este comparando. Creo que. E despois, sí, parece que lle fai gracia, pero bueno, é unha realidade. Se tuveran vostedes, imagínense, pois chegan a estar vostedes dirixindo a Diputación ou a Xunta. Igual os convenios se cobraban no 2040. Xa acabamos, xa pechábamos todo. Bueno, o que lle quero decir é que gracias por esa información de respecto ás deudas de Cáritas. Me sorprende que Cáritas teña deudas co Concello. Me sorprende. Pero bueno, creo que esa información é importante tela. Xa tiña, neste caso xa era coñecedor, e xa falaremos precisamente deso. Eu non preguntei nada deso, señor Romero. Eu simplemente fixe unha relación sucinta. Non, señor Romero. Eu simplemente fixe unha relación sucinta dos convenios que quedaron sen firmar no ano 2025. E mire, en primeira páxina, Cáritas. Segunda páxina, Centro de Recursos Solidarios. Mire, se
sabe, vou dicir unha cousa, señor Romero, sabe o que non voto aquí en falta? Pois que ao mellor que algún club, ao mellor que vostede ten vinculación, sí que realmente ese convenio non quedou atrasado. Que curioso, verdad, señor Romero? Como vai isto? Xa falaremos tamén dese tema. Algunha outra intervención? Grazas, señora alcaldesa. Bueno, queremos deixar as cousas claras, non? É dicir, isto ocurre, pero non é un error puntual ni unha cuestión técnica. É un tema de forma de gobernar marcada pola improvisación e a falta de planificación e desprezo ao diálogo coa oposición e co tecido de Narón. Advertímolo con tempo en forma, ademais neste salón de plenos, para que se agilizara eses convenios e se sacaran as subvencións do ano 2025, cousa que non se fixeron. Entonces, por ser breve, pero creo que desde este grupo municipal exiximos ao Goberno de Narón un calendario anual claro e público de convenios e subvencións aprobado en pleno, que evite que esta situación volva a repetirse. Un compromiso real de diálogo co tecido asociativo e cos grupos de oposición, escoitando as advertencias e propostas cando ainda estamos en tempo de evitar problemas, como está pasando e como pasou. Narón non pode permitirse un goberno que chega sempre tarde, sin que xera instabilidade e que sostén a noso tecido social. Gobernar é planificar, escoitar e cumprir. E hoxe, lamentablemente, nada diso se está a facer. E mire, ustedes non poden pretender que se aproban os orzamentos no mes de agosto, son efectivos no mes de setiembre, que en 3 meses se faiga o traballo de todo o ano. E isto, somos conscientes de que se necesita moito traballo para sacar todos estes convenios, que, por certo, aproveitando a ocasión, debería de ser subvencións, que eso sería o ideal, salvo 4 ou 5 convenios sociales que sí que deben de ser convenios. Polo tanto, espero e desexo que isto non volva a ocurrir polo ben das asociacións, polo ben dos clubs e polo ben das entidades que dependen destas axudas para poder facer as súas actividades e dar servicio social a moitas persoas. Nada máis e moitas gracias. Non era pero usted creo que representa o Partido Socialista, que é o que goberna a Diputación, entón era simplemente por aclarar. Non, seguramente nós nunca gobernemos a Diputación, non é esa, non moito menos a pretensión, seguramente o personal que tamén, a intervención que ten a Diputación non é o mismo que do que dispón o Concello de Narón, segurísimo. Non se preocupe se ten algunha preocupación por ningún club en particular, que todo está ben, tranquilo. E se ten algunha dúbida, pregúnteme sin problema ningún. Gracias. Solo por a resposta que vostede preguntaba, é dicir, como se fai esa fiscalización e en este caso, prioridade con respecto a un convenio outro, única e exclusivamente por orden de chegada e de tramitación. Non existe ningunha orde, nin este caso, ningún de concelleiro, nin miña mesma, de que se varíe esa orde. Nunca. Entón, de verdade, se considera que ten algo que denunciar, fágao. Creo que vostede lle saldría incluso en este caso gratis a súa representación, pero que deixar aquí, en este pleno, sempre ese pouso dese tipo de cousas, non, de verdade, que vai a calle Coruña, faga ali o que teña que facer. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 5, proposta de participación do Concello no Plan Provincial de Cooperación as obras e servicios de competencia municipal, Plan Único dos Concellos, POS-Plus 2026 da Diputación Provincial da Coruña. Voto favorable por maioría, 2 votos a favor de Terra Galega, 3 abstencións do Partido Popular, PNG, PSDG, PSOE, na Xunta de Portavoces do día 26 e propongo ao Pleno participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único dos Concellos, POS 2026 da Diputación de Coruña, cuyas bases se coñecen e se aceptan para aplicar os achegas provinciales a gastos correntes e inversións que aparecen na proposta. Se aprueba o plan complementario para o ano 2026, no que se inclúen os investimentos financieramente sostibles que se indican na proposta, declarando que o Concello ten disponibilidade dos terreos, aguas, servidumes, etc., comprometéndose o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer frente á achega municipal, solicitando a oportuna delegación do Concello por parte da Diputación na contratación e execución das obras, declarando que non se percibiu ninguna subvención ou administración para o financiamento destas actuacións,
autorizando a Diputación para tener as certificacións oportunas e facultando expresamente a Alcaldía para todo lo relacionado con a tramitación deste expediente. Algunha intervención? Román. Ben, pois teremos a nosa participación no POS 2026. Neste caso, bueno, seguimos mantendo a nosa liña de traballo con obras de diferente índole que creo que son necesarias para a veciñanza de Narón. Como ben se explicaron, pois partimos dese aparcamento disuasorio que se realizará na zona do Ponto, con esa inversión de máis de 131.000 euros, adecuación do primeiro andar do antigo centro de saúde, donde está previsto o establecemento da ludoteca municipal, con esa inversión que supera os 375.000 euros, reposición de servicio de pavimentación na rúa Santa Tecla, creo que é un vial importante para a nosa cidade e que creo que é necesario ese amaño de máis de 271.000 euros. Despois, diferente reposición de rodadura nas ruas de Freixeiro, a Gándara e outros barrios da zona urbana, que neste caso superarán os 222.000 euros. É unha posible obra de Plus 2026 dese complementario, que será a renovación e acondicionamento do entorno das vivendas da Mariña, que con unha cantidade superior aos 423.000 euros. Nada máis, creo que queda explicado. Gracias. Algunha intervención? Jorge. Bueno, unha vez máis, contamos cunha aportación moi importante, neste caso da Diputación da Coruña, unha Diputación da Coruña que siga apostando por uns criterios, neste caso, obxectivos e xustos de redistribución do POS. Nesta ocasión, a Narón lle corresponde algo máis de 1,5 millón de euros. Creemos que as obras que aquí veñen reflectidas son importantes en relación a reposición de viais, incluso a aparcadero de Sosorio no Ponto. É certo que esos viais, pois aquí sí que lles quero facer unha crítica a vostedes, porque realmente sí que se deixaron bastante nun estado lamentable, cando a súa, neste caso, a actuación debería ser urxente. Por lo tanto, agradecemos neste caso a achega municipal para facer esta obra. Nos gustaría que fora antes posible. Por lo demais, a nosa crítica, mire, unha vez máis, é que 687.000 euros se destinen a gasto corrente cando hai, neste caso, moitas mocións aprobadas precisamente de investimentos e de execución de obras aprobadas neste pleno que non se le van a executar. Por citar unha delas que sempre vimos propoñendo, pois neste caso ese parque infantil na zona do Ponto, aproveitando que se podía facer ali e temos ahora mesmo unha dotación económica importante. Pero non só iso, tamén podíamos investir posiblemente en mellora da práctica deportiva, mellora neste caso en instalacións deportivas, en calquer outra cousa. O que pasa é que a día de hoxe simplemente se mete en gasto corrente. En gasto corrente pode ser para calquera cousa, para calquer fin, menos para o que é previsible para investimentos. E tamén nos gustaría que parte destes 687.000 euros que fora destinado tamén ao rural. Creemos que hai que mellorar o saneamento e hai que mellorar precisamente esos viais que na práctica tamén, neste caso, son bastante extensos e que na práctica estén non coa toda, neste caso, con todo o enfoque político por parte do Goberno da Terra Galega, e temos que dar máis prioridade. Perdona. Boa tarde. Bueno, moitas veces criticamos que, ou decimos que un dos grandes problemas do Concello de Narón con este goberno é a falta de capacidade de investimento. Temos orzamentos de casi 40 millóns de euros, algún ano chegamos, e moitas veces a única capacidade de investimento que queda aquí en Narón son estas dotacións da Diputación a través do POS, que é esta ferramenta que creou e xestiona o BNG ali na Diputación, que reparte os cartos cos mesmos criterios para todos os concellos, xustamente para que logo os concellos os poidan usar como decidan. E menos mal que existe isto, porque vemos que cando unha administración xestiona os cartos para os concellos a dedo, en Narón salimos moi mal parados sempre. A veces, sin achegas ningunhas de algunha administración.
Contando con isto que digo, coa pouca capacidade que ten de investimento Narón, nos doi que parte desta achega, estes 687.000 euros, se vayan a gastos correntes. Compartindo que hai moitas cousas por facer, temos moito que traballar en accesibilidade, temos un CIN prometido, pero que está por facer. Temos moito que avanzar no rural, en saneamento, por exemplo. Temos, mil cousas sin facer. Por iso doi que ao final se vai a gasto corrente. De todas maneiras, neste post veñen obras de calado, e obras que é sabido que o BNG estábamos esperando que se fixeran, por destacar dúas, o aparcamento disuasorio en O Ponto, que nos parece urxente e importantísimo, e, por fin, que se poña a funcionar este edificio que leva anos sendo do Concello, que é o vello centro de saúde, para crear esta ludoteca municipal, que tamén solicitamos en algunha ocasión. Esperamos que pronto seña unha realidade que nos baixos deste edificio tamén se cree un CIN. A eso aspiramos. Nos votaremos a favor, pero con esta crítica que quede clara de que 687.000 euros poderían estar mellor en algún que outro investimento que temos todos por facer. Gracias. Intervención, Germán. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, o Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios, competencia municipal, do chamado POS-Plus 2026 da Diputación da Coruña, dota ao noso Concello de un total de 1.680.000 euros. Unha cantidade importante que debería ser unha oportunidade real para a resposta ás necesidades máis urxentes do municipio. Por iso, resulta incomprensible e difícil de justificar que, existindo graves carencias na reparación de pabellóns municipais, no mantemento e mellora da rede viaria, na ampliación de redes de saneamento e abastecemento, se decía deixar para gasto corrente casi o 40% destes fondos, concretamente 687.000 euros. Esta decisión evidencia unha falta clara de planificación porque non responde a un diagnóstico real das necesidades do Concello de Narón, nin a unha folla de ruta coherente para resolvelas. Pero tamén amosa unha preocupante falta de sensibilidade coa veciñanza, que leva anos reclamando actuacións básicas en infraestructuras que afectan directamente á súa calidade de vida. E, ademais, é que hoxe se trate este pleno pon de manifesto un problema aínda máis grave, a ausencia total de diálogo e participación e de consenso, ou iso é o que acabo de entender eu, non se contou coa opinión do conxunto dos grupos municipais, nin se buscou un acordo amplo sobre o destino duns fondos que son de todos e para todos. Un plan destas características debería ser froito de consenso, de responsabilidade e de visión do futuro, non dunha decisión unilateral que deixa recursos parados mentres as necesidades siguen sen atenderse. Desde este grupo queremos deixar claro que outra forma de facer as cousas é posible, planificando, escoitando, priorizando as necesidades reais e utilizando ata o último euro disponible para apoiar o noso Concello, e que hoxe se propón non vai nesa dirección. Por iso manifestamos o noso desacordo. Creo que, ademais, se fai algunha actuación en algún edificio que podemos entender que é necesario, pero nós sempre estábamos de acordo e sempre propuxemos para ese edificio que se debía facer unha actuación conxunta, porque vamos a facer reparacións a trozos e despois nos vamos ver na problemática que cando queiremos ampliar a outra planta vamos ter inconvenientes con esa planta que xa se reparou. Por lo tanto, bueno, creo que vamos a pouquiños e creo que o Concello de Narón merece outra situación. Creo que xa hai que facer proxectos importantes e que cumplan as necesidades de que tanto tempo levamos reclamando desde estes grupos da oposición para ese centro como é o antigo centro de saúde. Nada máis e moitas gracias. Ben, sí que queremos agradecer á Diputación seña o grupo que o xestione, seña Calseña, ese reparto equitativo que fai deste POS. Como ben se dixo por parte de outras administracións, non temos esa posibilidade, nin recibimos un solo euro
poder facer calquer tipo de inversión neste concello. Tamén aclarar que por parte da Diputación tamén se fan convenios nominativos nos que bueno, incluso tamén para actividades deportivas e a Xunta tamén que, bueno, pois por desgracia este concello non ten a posibilidade de poder optar a eles. Temos que ser conscientes que hai unha guerra competencial permanente entre os dous grandes partidos deste Estado, entre PSOE e PP, entre a guerra que levan eles, ao final quen paga todas esas competencias somos o Concello de Narón ou os veciños de Narón, neste caso, nesto que nos corresponde. Entón, seguramente, se cada un deles asumir as competencias que ten, financiara as competencias que ten, seguramente a capacidade inversora do Concello de Narón aumentaría seguramente moito. Entón, seguramente se deixaran de batallas estériles, polo menos das que nos sentimos ao final perxudicados, seguramente poderíamos ter unha maior inversión neste concello. Por outra parte, se fala do gasto corriente, recalcar que levamos anos tendo a mesma aportación para gasto corrente, cando, por sorte, a aportación do POS vai aumentando, polo tanto, o porcentaxe que utilizamos para gasto corrente o vamos reducindo. Estamos falando que, neste caso, Narón invierte en gasto corriente nun 40%, cando, sin entrar en nomes en particular, hai concellos de todos os colores, donde, por exemplo, un concello que ten asignado do POS máis de 1 millón, destina o 100% dese POS a gasto corriente, ou outro o 74,1%, ou outros o 66%, ou outros o 77,8%. Entón, creo que me supoño que esos concellos serán conscientes da necesidade de financiación que teñen a administración local por culpa seguramente desas batallas entre os dous grandes partidos e se ven obrigados a facer esa utilización para gasto corrente tan amplia. Nós, neste caso, facemos ese esforzo de deixar só ese 40% e destinar ese millón a inversión de cousas que creemos que son moi necesarias para Narón. Moitas gracias. Algunha outra intervención? Geno. Sí, eu solo un par de cousiñas. Por este último dato que acaba de dar Román, decir que tamén hai que ver o investimento que teñen os concellos, eses dos que nomeabas, sin contar con este POS. Claro, si Narón tuvera un investimento de 6 millóns de euros propios, todos os orzamentos, pois quizás non facería falta estar falando desto, non? O que pasa é que a única capacidade de investimento moitos anos de Narón é o propio POS. De aí o problema de que vayamos a tamén irlo pasando a gastos correntes. De todas maneiras, e isto xa un pouco polas críticas que decía o PP de falta de consenso e todo isto, nós o BNG vemos aquí reflexado algunhas necesidades que pedíamos, por eso votamos a favor. Repito, o aparcadoiro disuasorio do Ponto é unha, e a adecuación do antigo centro de saúde deste andar para a ludoteca, pois é unha necesidade que solicitamos, que vemos aquí reflexada. Entonces, por eso votamos a favor. Se non víramos reflexado o consenso, votaríamos en contra, que xa o fixemos algunha vez tamén, pero nós que sí que sempre intentamos que avance o Concello e chegando a acordos con unha xeite e con outra, pois vemos positivo isto tamén. Así que nada máis. Germán. Gracias, señor alcaldesa. Bueno, despois das explicacións que nos deu o señor portavoz, señor Romero, creo que a preocupación non só non diminúe, senón que se confirma máis todavía, non? Porque nos fai comparación de outros concellos e creo que non ven ao caso, creo que temos que falar de Narón, que é o que estamos aquí neste pleno para debatir sobre Narón, non? E creo que
como vostede ben sabe, levamos tempo dicíndolle que esa cantidad que se deixa para gastos correntes para nós nos parece excesiva e algunha vez lle dimos algunha cifra que poderíamos entender, pero non estas cifras que están rondando, que pasa un pouquiño do 40%, non? E despois o POS non é un trámite administrativo nin un documento técnico alleo á realidade do Concello. Creo que é unha ferramenta que se sabe que vai vir todos os anos, que ademais debe ser para resolver problemas concretos que temos. E ademais aquí a verdade é que os temos e que ademais que son coñecidos. Como dixen antes, instalacións deportivas en mal estado, estradas que precisan actuacións urxentes, redes de saneamento e abastecemento que claramente insuficientes en varios puntos do municipio. É dicir, ademais, este inverno que está chovendo tanto, pois lóxicamente os viais e as estradas pois vanse estropear máis todavía. Eu creo que había que facer unha previsión en eso e prácticamente non se está facendo, porque con estes 680.000 euros che digo a ti que se poderían reparar moitas estradas deste municipio. Polo tanto, nos parece incomprensible como se está facendo isto, non? E ademais, sin un diálogo, sin unha intentar chegar a acordos e propoñer pois algo que todos os grupos deberíamos estar de acordo e ter a oportunidade esa, non? Pero vexo que ustedes van por outra vía. E referente ao que falou de que fan convenios, bueno, creo que a Xunta tamén lles propón algún convenio, me gustaría que cando fan convenios tan interesantes e necesarios como o de medio rural para intentar a prevención e a defensa contra incendios, creo que se debería de ter en conta, porque ademais saben que en Narón que hai bastantes dificultades con ese tema e hai bastantes escritos presentados por rexistro por determinadas talas. Entón, bueno, creo que sería unha necesidade importante e creo que sería unha forma tamén de xenerar seguridade no entorno. Bueno, nos, sinceramente, consideramos que hai inversións que poden ser necesarias e importantes, pero eu creo que o diálogo e ese consenso debía ser necesario. Nós vámonos a abster porque non entendemos que non se fixo os trámites como se deberían de facer. Nada máis e moitas gracias. Seguramente faríamos moitas cousas con esos 677.000. Imagínese o que faríamos se a Xunta puxera ese millón casi e medio que pon o Concello de Narón para o SAF cando é competencia súa. Imagínese a de inversión que poderíamos facer, que seguramente poderíamos ter os camiños moito mellor. Nada, agradecer os votos a favor, danos pena se algún se abstén, non entenderíamos que obras tan importantes non se votara a favor desto e nada máis, moitas gracias. Eu que a verdade é que non tiña pensado intervir en este punto porque creo que vai a sair adiante e son, como decía en este caso, obras necesarias para o noso Concello. A verdade é que estar escoitando o que se gasta e como ben decía en este caso o noso portavoz en gasto corrente en este Concello con respecto a outros, sacámoslo a colación por unha cousa, é dicir, e que sí que estará ben canto hai que ver de inversión, pero realmente un Concello que non teñe nada en contra deles, pero simplemente por siglas do PP que gaste 77,8, donde gobernan, se fai eso tamén. Outro do PP, o 100%. Outro independiente, o 100%. Outro do Partido Socialista, o 74%. Outro do Partido Socialista, o 66%. Eses son os que sabemos agora que están ou aprobados ou se van a aprobar hoxe, porque o POS hai uns días e hase ver. Pero volvemos a poder falar e votar as contas a nivel xeral. Pero que pasa? A mí aquí hai algo que se me escapa e é hai que ter esa previsión, hai que ter, en este caso, pois ordenadamente todo o que está mal en Narón. Sabémolo, claramente. Que é mellorable? Moitísimo, sin lugar a dudas. Que hai camiños que non están ben, que hai edificios que non están ben, pero volvo a decir, o diñeiro non é infinito e hai que priorizar. E sabe que pasa? Que cando se aumentan máis os gastos, que como todas as familias, no Concello tamén, cando nos piden que asumamos máis competencias, e acaba de decir unha claramente do SAF, porque agora mesmo se está escoitando que hai un principio de acordo coa FEGAN que se vai asumir. Pero sabe canto estamos apagando agora mesmo precio hora tal? A 24 euros se vai a pagar. Entón, que nos van a subir de 12 a 16 tal, que hai que velo.
Entón, eso é algo que, sinceramente, a mí me doe escoitar. É dicir, e logo falamos, en este caso, de diálogo. Aí moi claro, estas obras son necesarias ou non son necesarias para o noso Concello. Está aí. É dicir, se vostedes se abstén é que considera que non son necesarias. Se vota a favor é que sí. Outra cousa é que existan outras que sexan tamén necesarias ou non. Pero en este caso hai que priorizar e hai que decidir. E iso que estamos a facer. E o que decía en este caso Jorge, de verdad, agradecemos que este post, e en este caso está xestionado pola Diputación, pero pola área do BNG, agradecemos que siga existindo e tamén, cando queiran establecer un convenio nominativo co Concello de Narón para reparar unha instalación deportiva como outros concellos, para facer unha residencia de maiores como se ve a facer en 4 concellos da provincia. De verdade que estamos encantados de recibir esa chega. Co que temos, facemos a veces encaixes de bolillos, porque realmente nos faría falta un orzamento moitísimo máis alto ou, como mínimo, reducir e solo destinar os nosos orzamentos ás nosas competencias, que iso é algo que de verdade que agradecería que ese acordo que se supón que vai a ter sobre todo o SAF, por Dios, que teñan en conta cal é a realidade dos concellos. E evidentemente se están asfixiando. E non digo os nomes deste concellos porque non teño nada contra eles, pero esta é a realidade que estamos a sufrir, que non chegan os orzamentos que temos e que ten todos os concellos de todos os grupos políticos, de todos os colores políticos, para facer fronte a todas as necesidades que teñen os veciños e as veciñas. Non está falando polo baixiño? Queren tal? Non entendo o que quere dicir. Se queren algún momento, ao final, nos rogos e preguntas, establezca o que queira. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? 6. Votos a favor? 15. Pasamos ao seguinte, que é número 6, moción do Grupo Municipal do PP sobre o mal estado dos camiños do Carabuchal, Carballar, Lesteira e do Bidueiro tras as obras do saneamento. Visto o texto da moción a que se propón instar ao Goberno Municipal a reclamar de maneira inmediata a empresa executora das obras de saneamento e reparación integral dos camiños de Carabuchal, Carballar, Lesteira e Bidueiro, garantindo unha correcta reposición do firme nas zonas afectadas. 2. Exixirá a depuración de responsabilidades tanto a empresa executora como a dirección de obra pola deficiente execución e control dos traballos realizados. 3. Solicitar un informe técnico detallado sobre o estado actual dos viais afectados, causas dos afundimentos, actuacións necesarias para a súa reparación definitiva. E 4. Establecer un calendario concreto de actuación que permita dar unha solución inmediata e definitiva a esta situación. Visto o dictamen favorable por maioría, 6 votos a favor, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, 1 do PSOE, 5 abstencións de Terra Galega, na Comisión de Obras día 19, se propón ao Pleno aprobar o dictamen nestes termos. Unha intervención. Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, este grupo presentou a este pleno unha moción que responde a unha situación da veciñanza dos camiños de Carabuchal, Carballar, Lesteira de Bidueiro, leva sufrindo desde hai xa casi 2 anos. Falamos duns camiños que quedaron nun estado claramente deficiente tras as obras do saneamento. Unhas obras que, lonxe de mellorar a calidade de vida dos veciños, provocaron afundimentos continuos, firme e inestable e tramos prácticamente intransitables, co consecuente risco para vehículos, peóns e mesmo para servizos de emerxencia. Non estamos ante un problema puntual nin recente, estamos ante unha mala reposición dun firme tras a colocación das canalizacións, algo que se repite en varios tramos, especialmente nas conexións entre os distintos camiños. Isto evidencia unha execución deficiente dos traballos e o que é máis grave, unha falta de control e supervisión na execución así como na recepción da obra. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular reclamamos en varias ocasións que se exixiran responsabilidades á empresa executora e consideramos que despois de ocurrido a propia dirección de obra tamén ten moito que dicir. Como se fixo o seguimento da obra, onde están as actas do seguimento dos distintos tramos de execución. Polo tanto, tamén deberán vostedes pedir responsabilidades á propia dirección de como permitiron esa tan mala execución. Con todo, a día de hoxe a situación sigue sen resolverse e os veciños continúan pagando as consecuencias. Creemos que non é de recibo que case 2 anos despois o Concello non dese unha solución definitiva a un problema que afecta directamente á seguridade e ao día a día da veciñanza. Por iso esta moción o que pide algo razonable, é necesario, que se responda correctamente estes camiños, que se depuren responsabilidades e que se exixa un informe técnico claro e o calendario de actuación concreto. Non estamos a falar de promesas, senón de compromisos e de feitos, de cumprir co que marcan os pregos e a normativa,
e de respetar a uns veciños que merecen unhas vías e condicións dignas e seguras. Por todo iso, pedimos o apoio do Pleno a esta moción a aprobación dos puntos que deu lectura ao señor secretario. Nada máis e moitas gracias. Alguna intervención máis? Jorge. Grazas. Nada, moi breve, imos a votar a favor desta moción. Creemos que o que hoxe trae aquí o Partido Popular creemos que é razonable. Vimos in situ o estado precisamente destes vías ao que fai mención a moción e sí que consideramos que o que aquí se está pedindo pois que é razonable e que debía ser aprobado e aparte feito e realizado con carácter de urxencia. Moitas grazas. Sí, aquí se nomean unha serie de cousas, nos parece que está ben, que se ten que facer. Supoño que este ano a Xunta sacará axudas para a reparación de camiños e tal, igual tamén se pode investir por aí, así que nada, aínda que non teña carácter vinculante, sí que vamos votar a favor para que se teña en conta e se saiba que iso se ten que reparar, así que nada. Como somos as do sí, pois votaremos a favor, solo votamos non a xestión privada da auga e así, pero neste caso pois imos votar que sí, como non sería de outra maneira. Alguna outra intervención? Germán. Sí. Perdón. Sí. Boas tardes, moitas gracias, señora alcaldesa. Sí, efectivamente, a reposición deses camiños tras a obra da instalación dos colectores de saneamento pois ten unha deficiencia moi importante. Así é que xa o ano pasado se iniciaron o expediente para depurar a responsabilidade, neste caso da empresa, para a reposición. Xa hai 2 informes da dirección facultativa e os técnicos municipais están sobre ese tema e con todas as ferramentas que dispoñemos coa lei de contratación neste caso, pois os pasos que se determinan é a incautación do aval para a reposición do firme que está en mal estado. Alguna outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que nos dice o concelleiro que se está facendo, que se abriu un expediente. Nós pedimos esa copia do expediente o 3 de xullo e hasta a fecha non recibimos nada. Enviarnos, sí que nos enviaron unha copia dun informe da dirección de obra, pero relativo ás deficiencias que ten a obra que lle comunicou á empresa, non? Consideramos que non é suficiente. Desde logo, creo que hai que abrir un expediente e creo que deberíamos ter copia dese expediente e facer os trámites correspondientes para que eso non suceda. A verdade é que reconocen que efectivamente que eso que está mal e é certo e agradezco que teña a capacidade de recoñecelo, pero sí que tamén é verdade que nós vinimos insistindo e unha vez máis creo que o tempo nos vai dando a razón, non? De que as direccións de obras que debían de ser con técnicos municipais, non? Funcionarios públicos. Porque estou convencido e seguro ademais que neste caso se a dirección de obra fora un técnico municipal non pasaría isto. Faría un seguimento da obra e non veía, porque se realmente xa sei cando se rematou, é dicir, se o color do aglomerado é negro, por que nesa parte pullaron branco? Cal é o motivo? Creo que xa nese sentido xa non se debía nin recepcionar a obra. Entonces, creo que hai unha falta de seguimento e de control imenso, por non dicir outra palabra, non? E creo que de verdad que de unha vez por todas estamos utilizando fondos públicos, fondos que os propios veciños ven que se utiliza e que non cumplen a perspectiva que se pide e que agora levan sufrindo 2 anos estes problemas que teñen eses viais. E cada mes que pasa, aquelo está peor. Entonces, non debemos permitir que esa empresa poida seguir optando a concursos públicos. Terán que poñelo en conocimiento e abrir un expediente en condicións para que unha empresa dese tipo non poida facelo, porque estou convencido que a empresa non vai vir a arranxar esas obras. Sabe por qué? Porque a franquicia que lle pediu son de 6.000 euros. 6.000 euros costa traer a maquinaria para reparar todo iso. Xa non falemos do traballo. Entonces, ustedes como goberno teñen que actuar, porque ao final aquí os perxudicados son realmente os veciños e unhos fondos que se invertiron en esas instalacións que non foron ben utilizados. E despois,
comentei algunha vez, eu creo que teñen que ser máis estritos en revisar esas baixas que hai, que lóxicamente despois ao final a empresa non cumpre o que está nas condicións do prego nin o que pediza a normativa do proxecto, neste caso de obra. Nada máis e moitas gracias. Outra intervención? Sí, bueno, solamente por aclarar un concepto. Se está mal, está mal. É dicir, é evidente. Estes días, pois que tuve a oportunidade, debido ao mal tempo, pois estar na casa, bueno, co tema dos deberes dos pequenos, no? Que a moitos dos que estamos aquí nos pasa. Había un debate interesante nun medio de comunicación, por desgracia dese accidente, e hai o peor da política, baixo o meu concepto, o meu humilde concepto, é que cando algo está mal, a parte política ten que reconocelo. E neste caso, a reposición está mal. É dicir, non hai por que escondelo, porque calquera persoa que vai por ali o ve. E sí que hai unha cuestión que é importante e que sempre se deixa caer neste pleno, que é os técnicos municipais, xunto coas direccións de obra, supervisan as obras. E a recepción das obras as fan técnicos municipais coa dirección de obra. E sin entrar en debate de por que é blanco ou por que é negro, simplemente un detalle, o blanco é hormigón e o negro é a reposición asfáltica. E as ferramentas que teñen os técnicos son as que nos dá a lei, e a que nos dá a lei de contratación aprobada no ano 2017, que sabe quen gobernaba en Madrid. E iso, a nivel municipal, é moitas veces as ferramentas que se teñen para poder exixir, neste caso, a actuación de amaño dese camiño. E se esa empresa non pode volver a contratar, pois, lóxicamente, serán os técnicos municipais os que digan se hai algunha ferramenta legal para impoñer, pois, entre comillas, ese castigo, que non é un castigo, que é unha fórmula que aparece na lei. Do resto, lle podo asegurar que se lle dixen algunha vez que sí que miramos que calquera obra quede o mellor posible como se fora na nosa casa. E, por desgracia, non sempre ocorre. E neste caso, a fianza é desos 6.000 euros, e neste caso, se non a veñen facer a reposición como tiña que quedar, se tirará dela. E repito que son as ferramentas legais coas que contamos na administración local, porque, como vostede ben sabe, nosotros non facemos leis. Moitas gracias. A rematar, se quere, un minuto. Bueno, non sei se ven o caso, nós estamos prácticamente, hai un ano que estamos detrás deste problema desta obra. Creo que o comentamos, fixemos varios escritos e presentamos por registro, presentando documentación, pero vemos que non hai movimento, lóxicamente temos que traelo ao pleno para que se aprobe e para que se tome en consideración o que aquí se aproba. E referente ao seguimento, por moito que me queira dicir e que me queira demostrar, mire, non pode ser o director de obra o que fai o proxecto. Non pode ser. E despois, hai outro seguimento importante. Estou convencido que aí o seguimento non foi continuo. Porque senón, ese hundimento nas zanxas non estaría. Podría haber un pequeno desnivel, pero non o que hai. Entonces, sigo insistindo. É moi diferente unha recepción que a de verdade que non podo entender como recepcionaron esa obra co cambio de color que había, porque aquelo parecía non sei, un combinado de colores naquela pista. Xa non entendín que houbera unha recepción en esas condicións. Xa non entendín. E é moi diferente unha recepción cunha certificación, é un seguimento de dirección de obra, moi diferente. A responsabilidade é moi distinta. E, polo tanto, se está demostrando. E se farán un seguimento e fará un control, pero desde logo non se está vendo. A mí gustaríame que se vire, porque a mí a veces incluso me dá pereza a veces traer algunha cousa cando digo, pero podráse facer tan mal, pero poderemos ter tantos erros. Unha xente que debe ter experiencia, porque levades no sector público unha pila de anos. Entón, deberíades ter experiencia suficiente. E non deberíades de ter ese problema con esas empresas que veñen con baixas temerarias. Habrá que ser máis estritos. E mira, se está demostrando, tedes a comparación e ademais podedelo ver a fotografía. Na rúa Solaina, xa remato, na rúa Solaina e na rúa... Un minuto, non son casos. Nas Reyes Católicos. Está se vendo a gran diferencia. Outra cousa que o diseño sea mellor ou peor, pero os remates.
como traballa unha empresa como traballa outra. Pois teredes que teros en conta. Teredes que teros en conta. Xusto. E creo que xa debedes ter experiencia. Home, que nos pode pasar a outra xente que acaban de chegar, pois podría de entendelo, pero non a vos. Nada máis e moitas gracias. Só unha cousa, nós non asfaltamos. A día de hoxe nin reparamos, nin repoñemos, nin Entón, velamos porque se fa... Non faga así, é que de verdade. E hai unha cousa que lle quero aclarar. É dicir, por traelo a este pleno non se vai actuar, como dixo. É dicir, xa se viña actuando. E teño aquí un relatorio e vostede está a súa disposición para que vexa todo o que se foi facendo con este expediente. De feito, hubo unha recepción negativas e tal. Todo isto, é dicir, todos estes son os pasos que nos acaban de pasar para que vostede teña, se quere, agora mesmo fixe unhas notas aquí, pero yo dou, é dicir, non se está parado, que pasa? E vostede o sabe, é dicir, pero que como xa hai público que tamén quere que a xente salga cun concepto de aquí, é dicir, se a obra sale mal e está recoñecido, en este caso, tanto por técnicos municipais como por políticos, temos varias opcións. Pero non podemos volver atrás e dicir, ya, empresa, faga ben, non, podrá correxir. E, de feito, teñen, en este caso, como decía Pablo, se lle vai incautar ese aval porque probablemente é o que acabemos facendo. Pero eso ten uns trámites administrativos que non nos podemos saltar. E iso que quero que entenda, que vostede o entende, o que pasa que fai que non, para que parezca que isto é así. É así. Primeiro é A, despois é B, despois é C, despois tal. Non podemos poñer a C antes que A. Entón, os pasos son os que son. E xa recoñecimos, está mal. Que cree vostede, de verdade, que a veces me costa entender? Vostede que cree? Que nos, como goberno, queremos que quede mal, sinceramente, porque estamos gastando un orzamento que destinaríamos a outra cousa. Vamos a facer unha mellora e ven unha empresa, o fai mal, temos que reclamarlle, temos que pedirlle, temos que pelearnos con eles, cos veciños, porque realmente queda mal e cree que nosotros estamos tranquilos e contentos con iso. Pero a veces non se pode facer, porque vostede, cando elixe para a súa casa unha empresa, a elixe con toda a boa fe do mundo, e en este caso, se é unha licitación, xa ni siquiera eliximos nosotros. Entón, cando vai executar a obra, se queda mal, vostede o que pode facer é un remendo e tratar de que quede mellor. E en este caso vamos incautar un aval. Pero como comprenderá, nin vamos a aglomerarnos, nin vamos a facelo porque lle corresponde á empresa. E hai técnicos, en este caso, externos e técnicos propios do Concello que miran e que recepcionan se está ben e se non está ben. E se non está ben, se lle manda requerimentos para que o corrixa. En ese punto estamos. E de verdade, non vamos a iniciar nada dende hoxe. Está iniciado. E se quere o salir, se ven ao meu despacho, doulle a relación de todo o que está feito. Perfecto. Pois cando acabemos, ven hasta ali. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é moción do Grupo Municipal do BNG de apoio ás reivindicacións do sector agrogandeiro galego. En este caso, hai unha emenda presentada polo Partido Popular que non sei se acepta ou non. Non se acepta. Entón, o texto da moción original propónse instar a Xunta de Galicia ao Goberno do Estado español a oponerse ao Mercosur, Unión Europea, acordo, polas graves repercusión que terá no sector agrogandeiro galego e transmitir esta posición ao Congreso dos Deputados, ao Parlamento Europeo, á Comisión Europea. Rexeitar de forma clara e rotunda a proposta da Presidenta da Comisión Europea de recortar máis dun 22% os fondos destinados á política agraria común para o período 2028-34. Exixir para o novo período da PAC 2028-34 unha mellora do financiamento destinado a Galicia. Establecer, por parte da Xunta de Galicia, de xeito inminente, a vacinación gratuita contra a dermatose nodular contagiosa a realizar por personal propio da Consellería antes da chegada da enfermedade a noso país, como medida preventiva fundamental. Establecer medidas adicionais por parte da Consellería Medio Rural para prevenir a entrada en Galicia da DNC. Elixir a Xunta de Galicia que as indemnizacións por animal nos casos de baleiro sanitario, DNC, estean actualizadas según o prezo real do mercado de ganado, do gando. Modificar e simplificar as normativas de aplicación da PAC en Galiza, tendo en conta a nosa especificidade, evitando criterios diverxentes entre consellerías. No Comité de Seguimiento do PEPAC establecerase unha mesa de traballo específica para combater a burocratización da tramitación das axudas, permitindo a simplificación dos procedementos administrativos e a unificación de criterios. E promover unha reforma da lei da cadea alimentar con indexación e referencias a marxes comerciais non abusivas, mellorando o coñecemento dos custos de produción mediante estudos específicos e a implantación dunha rede de explotacións que permita obter datos reais das distintas orientacións productivas. Visto o dictame favorable, 3 votos a favor, 2 de Terra Galega, 1 do BNG, 2 abstencións do Partido Popular, do PSD-PSOE, na Xunta de Portavoces do día 26, se propón o Pleno adoptar o dictame nestes termos. Algúnha intervención? Geno. Vos, de novo,
decidimos manter os puntos orixinais da moción porque dende o 29 de decembro ata hoxe mismo o sector agrogandeiro galego está mobilizándose na demanda de reivindicacións. Reivindicacións que saben exactamente as que son, saben o que queren, porque é xente que está no campo traballando e sabe de onde veñen os problemas. Por eso, presentar unhas supostas solucións de quen está xerando o problema non é moi lóxico. Como para o BNG estas reivindicacións son as xustas, xa que son as mesmas, ademais, que nos estamos a defender dende hai máis dun ano en cada granxa, en cada debate, foro, comunicado, reunión, en cada unha das administracións nas que temos representación para defender o rural galego, porque, o digo porque moitas veces parece que o BNG é a única representación que teñen as persoas do sector primario do noso país. Logo o podo explicar, se queredes. Piden esta xente que traballa ao campo, pedimos garantías sanitarias fronte ás enfermidades gandeiras, sobre todo falan da dermatose nodular contagiosa. Por eso pedimos, pídese nesta moción, establecer por parte da Xunta de Galicia de xeito inminente a vacinación gratuita contra a dermatose nodular. Establecer algunhas medidas adicionais e exixir á Xunta unhas indemnizacións por animal nos casos de baleiro sanitario, que estean actualizadas segundo o precio real de mercado. Pedimos simplificación e desburocratización dos servizos públicos e das tramitacións das axudas da PAC. Por eso o pedimos tamén nesta moción. Tamén piden nestas tractoradas como as que houbo hoxe en Ourense, en Lugo, en Santiago, en varios puntos, e pedimos o BNG a reforma da lei da cadea alimentar e prezos xustos. Por eso pedimos nesta moción promover unha reforma da lei da cadea alimentar con indexación e referencias a marxes comerciais non abusivas, mellorando o coñecemento dos custos de produción mediante custos específicos e implantación dunha rede de explotacións que permita obter datos reais das distintas orientacións produtivas, porque ás veces parece que non se sabe exactamente cales son os custes de verdade. En fin, unha lei que funcione, xa que a lei da cadea alimentar hoxe, lonxe de servir para regular os prezos a través dun sistema de contratación e dun proceso de negociación colectiva, está a demostrarse insuficiente, xa que permite que a agroindustria impoña os seus precios e condicións. Galiza debe contar cun modelo propio de fixación de precios e garantías de COP. Este modelo xa existeu no período 2006-2009, a través dos contratos homologados. Esta fórmula ou outra equivalente debe ser incorporada á citada lei. Piden tamén a xente das tractoradas e pedimos opoñerse á proposta de marco financiero plurianual da Unión Europea e da reforma da PAC 2028-2024, porque a proposta inicial que se está a debater en Europa provee un recorte de máis dun 22% nos fondos destinados á política agraria común. Por eso pídese nesta moción á Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado español rexeitar de forma clara e rotunda a proposta da Presidenta da Comisión Europea deste recorte de máis dun 22% dos fondos para o período 2028-2024. Exixir para o novo período da PAC unha mellora do financiamento destinado a Galiza. E pedimos tamén, pide esta xente tamén, e pídese nesta moción que presentamos ao BNG, o rexeitamento contundente do acordo da Unión Europea-Mercosur. Porque, segundo as cifras publicadas, este acordo suporá a entrada anual de 99.000 toneladas de carne de vacún, 180.000 toneladas de aves e 45.000 toneladas de mel procedentes de Mercosur, sen aranceis. En Galiza, prodúcense anualmente 95.600 toneladas de carne de vacún, das cales 23.000 están amparadas pola indicación xeográfica protexida, ternera gallega, así como 215.000 toneladas de aves e 2.700 toneladas de mel.
Se comparamos estes datos coa produción galega, observamos que este acordo supón a entrada da Unión Europea dun volume de carne vacún similar á produción anual de Galiza. E o que é máis grave, sen cumprir ningún dos requisitos exixibles á ganadería galega. No caso do mel, supón case o dobre da produción total de todo o Estado español, que se sitúa en 27.400 toneladas anuais. Todo isto... Todo isto, pois perdín os papeles. Estaba visto. Sí. Todo isto, ainda encima, sen cumprir coas garantías que aquí se nos exixen. Se poden usar uns piensos, se pode usar uns abonos antibióticos que aquí non se permiten. Ainda encima unha má de obra que non en todos os casos garante pois unhas condicións dignas. Polo tanto, estamos ante unha competencia desleal. E todo isto para poder producir a miles de kilómetros de aquí, o que é absolutamente contrario aos procesos de descarbonización que deberíamos optar en todo o mundo. En Narón, todos e cada unha das parroquias se verán afectadas se non se cumpren estas reivindicacións, porque se vende carne de vacún, sí, se fabrica mel, hai granxas de polos, hai ovicultura, e se alguén, por exemplo, se encarama ali encima da Pena Molexa e bota un vistazo de arredor, vai atopar todos os exemplos que digo sin moverse. Pero repito, en todas as parroquias temos produtores e produtoras que se verán afectados. E os que coñezo eu, polo menos, que son bastantes, o que queren é traballar ben, co máximo cuidado e respeto polo medio, sacar un produto bon e gañar por el un precio xusto. E precisamente é o que o BNG e esta xente estamos a defender, que se poida traballar sen buscar alternativas únicamente en macroempresas contaminantes, en chiringuitos ou en celulosas, e sin ter que pedir compensacións ou cláusulas de salvagardas, porque non debería existir este problema que se está creando desde a Unión Europea. Solo queremos vivir do noso traballo. Nada máis, gracias. ¿Alguna outra intervención, Jorge? Gracias. Bueno, hoxe a moción que trae aquí o BNG trae na súa parte dispositiva 8 puntos, dos cales podemos dicir que estamos de acordo con 7 deles. Sin embargo, como ben acertadamente decía neste caso Geno, o acordo de Mercosur ahora mesmo está pendiente neste caso de dictamen do Tribunal de Xustiza da Unión Europea a fin de que determine esos requisitos ou garantías que se lle instou dentro do Parlamento, polo tanto ainda non é aplicable. Ainda así, como me refiro, respecto á PAC estamos de acordo, respecto a que se establece medidas adicionais por parte da Consellería tamén estamos de acordo, a que a Xunta de Galicia pois que faga vacinación gratuita de dermatose nodular, estamos de acordo, que respecto á PAC, a proposta da Unión Europea, que además que recorta un 22%, estamos de acordo en que se suban. A lei de cadea alimentar tamén estamos de acordo, pero non creemos que haya maioría no Parlamento, pero basicamente nesta moción o que se pretende tratar ou discutir é o acordo neste caso do Mercosur con a Unión Europea. Bueno, a nós, dentro do Grupo Socialista, sí que nos gustaría facer uns apuntamentos moi breves. Cando se fala, e sí que coincido co dato, neste caso do BNG, de que por parte de Galicia se ten unha produción de 95.000 toneladas ao ano, este acordo co Mercosur fai que vai a entrar 99.000 toneladas ao ano de vacún, é dicir, un 1,5% da produción de toda a Unión Europea. O que equivale, pois, para que entendamos todos, 220 gramos por habitante e ano. De aves, está previsto 180.000 toneladas ao ano, o que é 1,3% da produción europea, e de porcino 25.000 toneladas ao ano. Bueno, estos son os números.
E de aquí, destos datos, hai que reseñar dúas consideracións que creemos que é importante. Primeiro, ese acordo establece unhas salvagardas, son as salvagardas precisamente para que este tipo de acordos que están sobre o papel pero que se van a implementar na realidade, estes acordos cando haya ou se poida ver que ten presuicios, neste caso, para os tecidos productivos da Unión Europea, haya unhas cláusulas, neste caso, estabilizadoras. Que prevé o acordo? Prevé o acordo que se os prezos caen máis dun 5% respecto á media dos últimos 3 anos, automáticamente, neste caso a Comisión Europea, suspenderá esas preferencias herenciais. Pero tamén falamos ou se fala de que os controles, neste caso de sanidade, que non van ser os mesmos. Eso, dende logo, a norma non establece así. Se establece que os controles na fronteira e a trazabilidade se van a seguir mantendo, as inspeccións e as auditorías en orixe tamén, e vai haber sancións efectivas e disuasorias ante os incumprimentos. Se fala moito dos presuicios ou dos elementos nocivos que vai ter este acordo. Pero entonces é tan malo porque quere a Unión Europea firmalo con Mercosur. Porque ten certas ventaxas. Vamos falar desas ventaxas, pero en relación a Galicia. A nadie se lle escapa que en Galicia os nosos gandeiros nas nosas explotacións dependen prácticamente das importacións, neste caso de cereais, para a elaboración de piensos. Esos piensos supoñen na práctica o maior dos custes para as explotacións gandeiras. Cando este acordo se vexa implementado, moitas explotacións galegas, sobre todo as de aves e porcino, pero tamén as de vacún, o custo do penso vai ser decisivo porque, neste caso, vai se reducir. Galicia depende ao 100% das importacións para a alimentación de aves e porcinos. Mais do 40% de ración de vacún de leite depende de importacións. E ao redor do 26% das necesidades de vacún de carne dependen das importacións. Tamén entendemos e creemos que tampouco se está explicando ben no sentido de que Galicia, como identidade xeográfica protexida, ten que apostar por un modelo no que xogar a partida non é só o precio. Ten que apostar, neste caso, precisamente, en que se creen oportunidades para este sector en produtos de denominación e transformación. O vacún galego é maioritariamente carne de calidade e non compite igual que un produto industrial destinado ao procesado. A protección, neste caso, das indicacións xeográficas é un valor de punto con nome, con selo e trazabilidade. Creemos e apostamos, e así entendemos, que non hai ningunha carne no mundo que poida competir coa nosa, e se este acordo axuda aos nosos gandeiros a que esos custes que se vexan reducidos en canto aos piensos, a elaboración de piensos, que xa, como dicimos, era o custe máis elevado por ter unha variabilidade no prezo, por os distintos contextos internacionais que hai, como a importación da soia, entendemos que, en términos xerais, o acordo pode ser bon e na práctica o tempo dará razón. Pero se no tempo vemos que existen esas desviacións, existen mecanismos de garantía que volverían á situación inicial. Boas tardes. Despois de escoitar tantos números, como hemos escoitado aquí, que parece que estamos outra vez na clase, vamos falar un pouco do que hemos escoitado na calle, que falamos con uns e con outros. Hemos falado con algunos perjudicados por este tema, entonces vamos a expoñer un pouco o que é o sentir desa xente. E vou non facer no idioma de Lorca, como fago sempre, me gusta moito. Desde el Partido Popular de Narón queremos decir que es una pena porque nuestro campo no se merece esta exposición que estamos escuchando, que es hacer una cosa y decir otra. Y lo que no vamos a apoyar es algo así. Con muy buena intención este partido ha presentado una enmienda para apoyar las reivindicaciones del sector agroganadero y a la que el bloque no aceptó la enmienda.
La enmienda que básicamente estaba diciendo lo que se ha dicho aquí, más o menos. Defender no Concello da Unión Europea o mantenimento dun orzamento específico, recursos equivalentes e homologables a actuar política agrícola do PAC e os fondos FEAGA e FEDER. Solicitar o anticipo da parte correspondiente a España dos 45.000 millóns anuales dos presupuestos da Unión Europea, protexer o sector primario defendiendo como cuestión imprescindible as cláusulas de salvaguardia, intensificar os controles de fronteira co fin de que os produtos agroalimentarios de terceiros países que pretendan comercializarse no mercado comunitario cumplan os mismos estándares que os exigidos na Unión Europea. La enmienda non la aceptan porque tiene un error terrible, espantoso. Ponemos el foco en la Unión Europea, no en la Xunta. Es una pena, porque la culpa es de la Xunta. La Xunta. Entonces, vemos que tanto le gusta hablar de ellos. Un gran complejo. A ustedes lo que les preocupa es hacer política de la desgracia de los demás, del problema de los demás, sacar su bandera y el problema del campo ya se verá después cómo se arregla. Este tema del que estamos hablando, donde se está tratando de llevar adelante es en Bruselas, no en Santiago. Ojalá fuera en Santiago. Posiblemente estaría arreglado. Miren lo que dice su presidente en un post. Al fin, con mayúsculas, la Unión Europea culminará un nuevo acuerdo comercial con los países de Mercosur. Algunos tendemos nuevos puentes y alianzas para forjar una prosperidad compartida. Yo esto, es que lo he escuchado y escucho esto y no entiendo nada, la verdad. Non entendo, porque unha cousa agora está distinta. E mire que golpecito se da en el pecho este señor y ustedes que están allí, donde se cuece el bien y el mal, ¿qué han dicho? No hay constancia de nada. Están en Madrid, no hay constancia de nada. Y ahora, claro, nos vienen desde aquí la Xunta, la Xunta. Cortafuegos, señores, está en Madrid. Mire. Seguimos. Claro que Galicia tiene mucho que decir, pero ante Europa el que tiene mucho que decir es el Estado español. ¿Qué dicen ustedes desde el Estado español? Porque no sabemos de ninguna protesta desde Madrid. ¿El lema qué es? Calladito se vive mejor. La firma está generando una serie de reivindicaciones y manifestaciones de ganaderos y agricultores de toda España. Y ahí vemos la manifestación del Superjueves con eslogan tales como ni sembrando ajos echamos a los vampiros, con una foto de su presidente. Por supuesto, las manifestaciones en su contra también en Galicia. Galicia siempre defendió ante el Ministerio de Agricultura, Pesca y Alimentación la exigencia de que todo producto que viniera de afuera cumpliera con las mismas normativas comunitarias. No se puede permitir una competencia desleal que ponga en peligro el futuro del sector. Estamos escuchando con preocupación algunas declaraciones sobre el Mercosur, cosa que debería defender con firmeza su gobierno, el gobierno de España, dado que es una línea roja que no se puede pasar. Defender a los españoles de la burocracia europea, porque aparte de saber ordeñar en la granja, hay que hacerse un máster de administración de empresas, al menos lo que dicen los agricultores. Hay algo falso en lo que nos quieren presentar en el acuerdo de los españoles, concretamente al sector primario de España. Si hiciéramos un acuerdo no con países que fundamentalmente basan sus economías en el sector primario agroganadero, vamos a pensar por un momento que lo hiciéramos de acuerdo con países cuyo sistema se basa en el sector industrial. Seguro que Alemania no querría hacer un Mercajapón, por ejemplo. ¿Por qué? Porque el Mercajapón consistiría en que el sur de Europa podría vender todos sus productos del sector primario en Japón y con muy buenos márgenes a cambio de importar maquinaria y vehículos de Japón. ¿Y qué diría Alemania? ¿Lo mismo que dice con Mercosur? Lo dudo. ¿Y su presidente qué hace? Tuitear. Nuevos puentes, alianzas y prosperidad compartida. Que veo que no tiene nada que ver con lo que se está hablando aquí. Solo le faltaba decir, al final de todo,
Arriba España. Tiempo al tiempo. Mire, hay personas que aún piensan que la leche se hace en una fábrica. Su presidente, que es un actor al que Antonio Banderas no le llega a la suela de los zapatos, con todo lo que está pasando en la calle, mete a unos jóvenes en una sala y después sale con un discurso preparado por sus 1000 y pico de asesores, con todas las palabras bien medidas, eso sí, sin preguntas como siempre, todo al milímetro. Solo le faltaba al final repartir viseras entre todos los que estaban allí escuchando, viseras y boinas. Quiere hacer creer a la opinión pública que apoya el campo, cuando el campo se está movilizando en contra de lo que ustedes dicen, firmando acuerdos con Mercosur y con Marruecos. Anuncian que van a movilizar 17.000 fincas agrarias para los jóvenes. Esto es como el Club de la Comedia. O sea, que los agricultores que ya no solo tienen las tierras, sino también instalaciones, ganado, experiencia, actitud de sacrificio, porque es un trabajo sacrificado y no llegan a fin de mes y resulta que van a llegar los jóvenes con unas tierras y una finca y todo arreglado. No lo entiendo. Estamos acabando con lo que tenemos y estamos hablando de un futuro verde para los jóvenes. Esto está muy bien estudiado. Nosotros importamos sus productos que no tienen la misma... ¿Puedo seguir? Que no tienen la misma trazabilidad que los nuestros y a cambio exportaremos coches alemanes, posiblemente acero sueco, etcétera, etcétera. Pero el presidente de su gobierno, ¿qué está haciendo? Muy fácil. Cambia de opinión, depende del día. Por eso acabo diciendo que nuestro voto es negativo. ¿Alguna otra intervención? No. Eu antes perdín aquí un papel, pero ahora xa me costa moito máis saber onde estamos, porque empezaría dicindo que nós, que o grupo que presentamos a moción, somos do BNG, hasta aí ben claro, e nos opoñemos ao Tratado Unión Europea con Mercosur, que é o mismo que fixemos pois hai unha semana intentar, bueno, e de feito conseguimos conxelar este tratado, bueno, pois mandando ao Tribunal de Xusticia Europeo. Fixémolo, ademais, sin os votos nin do PP nin do PSOE. Nos quedamos un pouco solos. Este tratado vai permitir entrar estas cantidades de toneladas de produtos que, bueno, pode decir o PSOE que son poucas, pero realmente son cunha competencia desleal. Son produtos de menos calidade que ademais se van a trasladar desde ali. Eso pode repercutir de varias maneiras. Unha delas é en Galicia, que efectivamente temos que apostar, e así se está facendo, así están facendo estes gandeiros ou esta xente do agro que conozco, facer produtos de boa calidade e con todas as garantías, pero no momento no que a economía familiar tampouco pasa polos mellores momentos, un produto que se poida vender moito máis barato vai facer que caian eses precios, que teñamos que deixar de producir tal cual o facíamos. E seguramente isto se fai a cambio de outros intereses, pero que nada teñen que ver con Galiza, que sempre somos en todos os tratos a moeda de cambio, para o Estado español ou para a Unión Europea. Nós aquí solo perdemos. Estas cláusulas de salvagarda das que se intentaban introducir nesta moción a nós non nos interesan. Por que non nos interesan? Porque estamos intentando evitar e poñernos en contra de un tratado que vai producir o problema. Non queremos que se produzca o problema. Isto sería unha solución. Unha vez que posto a andar este tratado, pois se crearan as caídas de precios, os problemas cos gandeiros.
Pero primeiro vamos a evitar que exista o problema. O que decía, vamos ter que deixar de producir porque non vamos poder facer competencia a todos estes produtos de menor calidade e menor precio, ou vamos a producir uns produtos que nos tan caros que ao final ni siquiera nós vamos a poder consumilos. Todo isto non pasaría, ademais, se eses cartos que iban destinados á PAC non pasasen a ser destinados ahora para armamento. Hai un conxunto de situacións que se están dando, unhas malas decisións que afectan a Galicia negativamente, que nos van a poñer en moi mala situación e nos van a facer mudar todo o tecido productivo que temos. E me temo que o apoio a esta situación do PP e tamén do PSOE vaya para facer, por fin, meternos o último pau de poder existir e traballar tal como conocemos e que nos dediquemos, como digo, a facer eucaliptos para celulosas ou para chiringuitos. Dixen que ás veces nos quedamos solos defendendo o sector primario galego. O 21 de xaneiro se demostrou, como digo, cando quixemos conxelar este acordo, nin PP, nin PSOE, nin ningún outro diputado galego votou con nós para poder conxelalo. Entonces, vemos nesta situación, que é un exemplo, igual que cando temos que defender a Galicia ante os eólicos para que poida existir un sector pesqueiro ou en contra das celulosas para que non se vexa afectado tampouco o sector gandeiro nin o sector pesqueiro. E a verdade é que eu ás veces non sei se cada un sabe o papel que xoga aquí na política ou neste mundo, pero o BNG somos os únicos que temos as cousas claras e defendemos a este sector primario de Narón, en Galicia, no Estado español e en Europa. Nada máis, moitas gracias. Algúna outra intervención? Jorge. Bueno, vou intentar non estenderme moito porque, bueno, creo que isto xa é un debate moi técnico que lóxicamente, humildemente creo que non estamos capacitados para manter en Narón e que simplemente facemos meras opinións. Dentro de, precisamente dese contexto, de a nosa opinión, a ver, é certo que un acordo, a pretensión dun acordo é que ganen todos. A mí me gustaría, neste caso, co BNG que está dicindo todo o malo, tamén que digamos cal é a proposta. É dicir, estamos na Unión Europea, temos un mercado de 400 millóns, neste caso, de persoas. Eso permite, precisamente, que o noso sector que teña un mercado común ao que lle poida, neste caso, vender esos excedentes. É dicir, esos excedentes que antes, non hai moitos anos, cando non estábamos na Unión Europea, que ao mellor vendíamos nas feiras comarcais esos excedentes, ahora permite que esos excedentes que teñen un comercio. É dicir, a calidade de vida que temos, neste caso, no noso país, mellorou moito desde que entramos na Unión Europea. E hoxe, o que se plantexaba na Unión Europea é dar un paso máis alá. É certo que o Partido Popular e o Partido Socialista votaron a favor, neste caso a Unión Europea, votaron a favor deste acordo. Este acordo no que se pretende que se ganen todos, que se gana o mercado, neste caso, de 340 millóns de persoas, que é América do Sur, América Latina, no que se pretende é non ter, neste caso, unha mirada de luces cortas, é dicir, non seamos ou fagamos unha política proteccionista imperialista, fagamos unha política en que respetemos, neste caso, ao contrario, en que, dende a outra parte, tamén se medre, medrando todos. Eu creo que esa é a línea, unha postura multilateralista e internacional en respecto mutuo entre os distintos mercados, en este caso, entre os distintos países. Creo que esa é a base. Creo que a día de hoxe estamos vendo recentemente precisamente as políticas contrarias a ese multilateralismo cos arancéis que nos están poñendo precisamente ahora desde, neste caso, desde Estados Unidos. Tamén é certo, neste caso, que o BNG, efectivamente, o seu eurodiputado, votou
xunto coa extrema dereita europea e xunto cos verdes para que se fose, neste caso, pois remitido ao Tribunal de Justicia da Unión Europea a fin de determinar pois esas dúbidas que había. E nós estamos de acordo con iso, estamos de acordo aquí, polo menos, dentro do Partido Socialista de Narón, estamos de acordo en que este acordo vaya con todas as garantías e con todos os mecanismos que haxa posibles, pero tamén creemos que é o camiño que hai que avanzar, porque en termos estritos e con luces largas, este acordo vai ser bon, como foi bon no seu día entrar na Unión Europea. Por lo tanto, por referirme por último, que neste caso o Luís do Partido Popular, creo que hoxe votará, neste caso, manterá a postura do Partido Socialista, porque, vamos, me extrañaría, porque, escoitando neste caso a intervención do Partido Popular, casi que o ben alineado un pouco con este caso co BNG, a pesar do que o criticaba. Pero, bueno, nada máis, non quero tampouco aburrir moito a xente da casa. Nós defendemos o sector primario galego e defendemos que este acordo hai que explicalo ben. E se teñen que dicir os pros e os contras. Non vale só contar un relato, neste caso, dunha parte. Hai que contarlo todo con sinceridade. E desde a sinceridade a xente que opine. Moitas gracias. Algunha intervención máis, sí, Gonzalo? Bueno, non sei se faltarán máis follas por ver. El acuerdo 2006-2009 fue tan bueno que la gente del campo de Galicia nunca más quiso acuerdos desde aquella. Entonces, hay algo que no entendemos. Nosotros queremos lo mejor para nuestros ganaderos. No queremos que vengan productos de fuera con una trazabilidad distinta a la que tenemos nosotros y que nos cuesta más dinero. Eso no lo queremos. Lo que no entendemos es que haya gente que se oponga al Tratado de Mercosur aquí y que en Madrid no se opongan. El mismo partido. ¿Qué pasa? ¿Allí en Madrid, en la capital, no hay vacas? No lo entiendo. Como no lo entiendo, por eso expuse lo que dije, nada más. Si quieres un minuto para pensar. Bueno, si o acordo é tan bon, non sei por que países como Francia, Polonia, Irlanda ou Austria, países cun gran sector primario, o votaron en contra. Tampouco sei porque este acordo se aprobou pola porta de atrás, porque non se debateu no Parlamento Europeo, senón no Consello Europeo. Este acordo pois pode ter partes boas. Posiblemente a alguén lle beneficia en Europa. Seguramente, ademais, por eso se está facendo. Ao BNG o que lle interesa é como vai afectar a Galicia. E aquí non ten ningunha repercusión beneficiosa. Solo ten efectos negativos. Diante da gandeiría, diante do agro e diante da xente que vivimos no rural. Entonces, a nós eses efectos positivos nos los teñen que explicar moito mellor para entender en que nos pode beneficiar. Decir que moitos países cambiaron o voto polas presións do sector primario que están tendo. Presións que fixo tamén sacar aquí no noso país unhas medidas que supostamente van a salvar. Bueno, de feito son estas cláusulas de salvagarda sacadas á última hora polo medo ás presións desta xente que se está manifestando que sabe moi ben cales van ser os efectos na súa vida. Gracias. Pasamos a votar a moción. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 8, moción do Grupo Municipal do Partido Popular de apoio ao deporte base aos clubes deportivos locais. Visto o texto da moción, a que se propón garantir a convocatoria no primeiro semestre das subvencións e a firma dos convenios municipais destinados aos clubes deportivos locais, asegurando a súa resolución dentro do exercicio económico correspondente. 2. Simplificar e unificar os procedementos administrativos relativo á solicitude, justificación e cobro das subvencións e convenios, reducindo as cargas burocráticas que dificultan o funcionamento dos clubs.
3. Modificar o actual sistema de pagamento polo uso das instalacións deportivas aos clubs, asociaciones, entidades e deportistas locais que queden exentos da obriga de adiantar o pagamento das taxas e só establezca un mecanismo de compensación nos convenios e subvencións que os clubes deportivos asinan co Concello de Narón en función das horas que utilizan as instalacións, de xeito que non se obrigue a ter que adiantar o pagamento polo uso das instalacións. 4. Instar ao Concello de Narón a elaboración dun regulamento específico para establecer un calendario anual de uso das instalacións deportivas municipais consensuado cos clubs que permita unha planificación estable de adestramentos e competicións. 5. Reforzar o apoio ao deporte base priorizando aquelas entidades que traballan con categorías formativas, promoven a igualdade de xénero, fomentan a inclusión social. 6. Instar ao Goberno municipal a garantir un mantemento adecuado, continuo e planificado das distintas instalacións deportivas municipais, asegurando o seu correcto estado de conservación, seguridade e accesibilidade, co fin de ofrecer condicións dignas para a práctica deportiva e evitar o deterioro progresivo das mesmas. Visto o ditame favorable da maioría, 2 votos a favor do Partido Popular, Partido Socialista Obrero Español, 3 abstenciones, 2 de Ortega, 1 do BNG, na Xunta de Portavoces do 26 de xaneiro, a súa presidenta propón o Concello Pleno adoptar o dictame nestes termos. ¿Alguna intervención? Buenas tardes. Hoy traemos a este pleno una moción que nace de una realidad preocupante y sostenida en el tiempo, pero que en 2025 alcanzó niveles exagerados y superlativos de la mala gestión e inoperancia de Marián Ferreiro y su equipo, que no se puede ignorar y menos aún pasar por alto. Durante 2025 no fueron capaces de convocar ni tramitar en tiempo y forma las subvenciones municipales destinadas a clubes y entidades deportivas. Además, dejaron sin gestionar una parte importante de los convenios. A día de hoy aún siguen sin pagarse subvenciones correspondientes al ejercicio 2024. Una pregunta, ¿los convenios es normal firmarlos a 31 de diciembre? ¿Esa es la forma de gestionar, señora alcaldesa? ¿Firmar convenios de 2025 el último día del año? Pues ante esta situación, la pregunta es obligada. ¿A qué dedica el tiempo Tega? ¿A gestionar o a poner trabas y paralizar el Concello de Narón? Esta falta de gestión no es un hecho aislado. Es una dinámica que se viene repitiendo año tras año y que demuestra que este gobierno carece de planificación, de proyecto y de capacidad de gestión. Y lo peor de todo es que las consecuencias no las sufre Tega, las sufren los deportistas, los clubes, las familias, la comunidad educativa y social y todas aquellas personas que dependen de alguna forma de la gestión de este gobierno, como es el deporte base, que debería de ser un espacio de formación, integración y convivencia, pero que en realidad es una herramienta o arma que utiliza Tega con fines políticos sin interesaros ni lo más mínimo el esfuerzo de los deportistas, de las familias y la cantidad de formadores, monitores, entrenadores, etcétera, que día a día demuestran su compromiso con el deporte. Precisamente por todo esto presentamos esta moción, porque el deporte base y los clubes locales no pueden seguir funcionando en la incertidumbre, en el miedo a Tega y sus represalias, soportando cargas burocráticas excesivas, adelantando sus propios convenios y sin saber cuándo van a cobrar las ayudas que les corresponden. Y frente a esta realidad, la moción que hoy sometemos a debate no es una declaración vacía, sino una propuesta que busca corregir esta situación, con acuerdos claros, concretos, realistas y pensando en el compromiso y el esfuerzo del tejido deportivo de Narón. En primer lugar, solicitamos que se garantice que las subvenciones y los convenios se convoquen en el primer semestre del año y se resuelvan dentro del ejercicio económico correspondiente, evitando así los retrasos crónicos que asfixian a las entidades. En segundo lugar, simplificar y unificar los procedimientos administrativos, reduciendo la burocracia que hoy dificulta el día a día de los clubes. En tercer lugar, proponemos modificar el sistema de pago por uso de las instalaciones deportivas para que los clubes no tengan que adelantar las tasas y se establezcan mecanismos de compensación a través de convenios y subvenciones. Este punto ya fue aprobado en noviembre del 2024 en este pleno. Asimismo, instamos a la elaboración de un reglamento específico que permita un calendario anual consensuado del uso de las instalaciones deportivas, facilitando una planificación estable de entrenamientos y de competiciones. Por último, reclamamos más apoyo al deporte base, priorizando a las entidades que trabajan con categorías formativas, la igualdad de género y la inclusión social, además del mantenimiento adecuado, planificado y sobre todo continuo de las instalaciones deportivas municipales. Estos acuerdos que traemos al Pleno no son un capricho del PB,
No son medidas necesarias y urgentes que solicitan los deportistas y las entidades de Narón, cansados de la gestión de Tega que año tras año les asfixia, les ahoga y les perjudica gravemente. Y aún así, lo más llamativo es que ante este cúmulo de incumplimientos, irregularidades, etcétera, aquí nadie se sonroja, nadie pide disculpas y menos aún nadie dimite. Seguís apoltronados en vuestros sillones como si nada ocurriera, aplicando esa frase popular de la retranca gallega que dice «se chove, que chova». Esa es la resiliencia de Tega. Que pase lo que pase, vosotros vais a seguir permitiendo que al deporte de Narón le siga lloviendo. Por todo esto, os pedimos que dejéis de paralizar el deporte y empecéis a gestionar bien los recursos, asumir vuestra responsabilidad y utilizar esta moción no para meterla en el cajón del olvido, sino para demostrar que realmente estáis comprometidos con el deporte de Narón. Gracias. ¿Alguna otra intervención, Jorge? Bueno, creo que como ben acertadamente pues dixo neste caso de la bancada popular, esta moción é unha de moitas que discutimos neste pleno e que foron aprobadas e que Terra Galega a día de hoxe non está a cumplir. Cando aquí no seu día lle dixemos a Terra Galega que tiñan e que estaban maltratando o deporte Narón, bueno, pois rasgábanse as vestiduras e levaban as mãos á cabeza. O tempo non está dando a razón. Nos dá razón en que, bueno, como fixemos referencia precisamente hoxe neste pleno, que se firmen os convenios ou que queden convenios sin firmar dun ano para o outro, pois non demostra, pois demostra neste caso que o seu goberno, señora Ferreiro, pois adolece desa vontade, desa falta de xestión. Antes, lle requerían a vostede, sin embargo, me contestou que quixo. Eu que lle preguntei, señora Ferreiro, era cal era o criterio que se seguía para facer os anticipos dos convenios que se suscribiron a final de ano. E porque ese criterio non se aplica a todos. Non pon esa cara extraña, pero se quere lle podo decir un par deles. Sí, pois mire, lle vou facer mención. Fundación Santiago Aposto, convenio numerativo ano 2025 con pago anticipado. Asociación Síndrome de Down, convenio nominativo ano 2025 con pago anticipado. En este caso, AMPA, a Buxaina tamén. Non estou en contra, estou a favor. É máis, moitas veces eu dixen que o faga. Sí, eu que o faga. Non pode intervir, non hai ningún problema. Eu cedo o meu uso, despois falamos. Se queres, yo digo, é dicir, o ampara a lei, é dicir, hai unha serie de convenios, dependendo de se son sociais ou non, que se permite que se pago por adiantado, e outros non. Non se ría, porque realmente me dá vergoña ter que explicarlo, sinceramente, e está dando a cabeza ao Olaya, esa é a realidade. Grazas, señora Ferreiro. Tamén lle habilita a lei levantar ese reparo pos outros convenios, que son dunha cuantía inferior. Insisto, é a vontade política. Vostede veña aquí, contanos o que nos quera contar, pero simple e llanamente, señora Ferreiro, non hai vontade política. E o que lle pido é que teña esa vontade política e que faga esos adiantos, que faga esos anticipos. Porque tal como se dixo de aquí, se puxo de manifesto, señora Ferreiro, está sangrando, está morrendo o deporte Narón. Creo que xa hai clubes que anunciaron que iban a facer ou que xa decaían en facer probas deportivas por culpa desa asfixia. Esperemos que non aconteza con máis, señora Ferreiro. Está na súa man. Alguna intervención máis? Olaya. A ver, sí que ten razón agora o que dixo Marián, sí que é verdade que nos aquí, o Bloque Nacionalista Galego, ofrecímonos a que se había reparos, levantar eses reparos en pleno para que todo o mundo puidera cobrar con antelación. E algo que nos sí temos ofrecido de todas maneiras, vamos, o que é a moción, que creo que é o importante, non? E o deporte de base creo que todos e todas estamos de acordo que é moi importante para os nosos nenos e nenas e para tamén as persoas adultas, que é unha maneira, non, de fomentar a saúde e crear unha sociedade máis xusta, máis igualitaria, sobre todo porque están facendo clubes e persoas a nivel individual e colectivo que deixan parte do seu tempo para que isto sexa mellor. Entonces, bueno, nesta moción eu sei tamén que o papel o recolle todo e podemos poñer, pero tamén hai que poñer solucións enriba da mesa. Nos poderíamos estar de acordo con todos os puntos que aquí aparecen, pero si tamén é verdade que nalgunhas que as solucións non aparecen, entonces tampouco sabemos que hai certas vías que non se poderían facer, pero tamén podo decir que é lóxico e necesario, por exemplo, o punto 3 da moción, que é obrigar
a día de hoxe os clubs adiantar tasas ao uso das instalacións municipais, creemos que sería positivo poder facelo de outra maneira, e creo que é unha maneira de non asfixiar unhas contas que moitas veces van de aspectos das persoas que están na directiva ou de familias ou de xente que practica ese deporte, xa sexa individual ou colectivo. Entonces, parece unha axuda pequena, pero é unha maneira que promovería para non asfixiar os clubes, que estou segura que todos e todas aquí queremos defender e apoiar. E logo tamén hai que falar da agilización administrativa. Eu xa sei que vimos do dereitos romanos, saberán máis aquí os técnicos, estou vendo o secretario, seguro que máis que a min, pero por iso mismo, os que non sabemos tanto, nos parece que a burocracia ás veces é un obstáculo e que non debese ser un obstáculo, moito menos para o deporte e o deporte de base. Entonces, deberemos de darlle unha volta e simplificar os trámites e garantir que as subvencións ou as nominativas se resolvan en tempo e forma. Así que apoiaremos esta moción e que valga para repensar como se fan as cousas e que entre todos e todas podamos mellorar e axudar ao deporte en Narón. Alguna intervención? Ben, menos mal que temos que manifestarnos a ignorancia da oposición, senón que en eles mesmos xa se van pronunciando. Un afogo total do deporte en Narón cando máis se invirte máis de 400.000 euros en convenios e subvencións e cando o orzamento na área de deporte supera os 2 millóns de euros. Esa asfixia que consideran que se fai cara ao deporte en Narón. Irregularidades, non, por eso sí que non vamos a pasar. O que pretenden vostedes é precisamente que se fan esas irregularidades. Dentro de simplificar e unificar, estaríamos encantados de poder simplificar todo o procedimento, pero hai unha lei, en este caso, hai unha intervención en todos os concellos donde obrigan a que esos convenios se fagan da forma que se teñen que estar facendo, porque intentar reducir toda a tramitación, de verdad que por actividade por pasiva dado o que a lei e a nosa intervención nos di que temos que facer, é o trámite que se está facendo. Fora dai, sí que sería unha irregularidade que é o que vosotros propoñedes. Solo indicar que os convenios deportivos se firmaron todos no ano 2025, absolutamente todos. Lóxicamente, hai unha tramitación e hai unha xustificación posterior. E moitas veces esa xustificación fai que se teña que retrasar tamén o proceso de firma desos convenios. Evidentemente, se traballará para poder firmar os convenios que non é indicio de que esas subvencións se podan cobrar por anticipado. Por qué? Porque o dixemos por actividade por pasiva, non se pode pagar un convenio nominativo para actividades deportivas de forma anticipada. Acerca das instalacións, o entendemos perfectamente. Dixemos que se estaba traballando neso e intentaremos que se faga efectivo este ano, que de alguna forma se poda regularizar ese pago das instalacións hasta unha vez recibida esa axuda. Por parte de elaboración de regulamento específico para establecemento de calendario anual das instalacións, me refiro, é un procedimento que se fai habitualmente, que se está facendo e está feito. Reforzar o apoio ao deporte base, priorizando aquelas entidades que traballan coa categoría formativas, promoven a igualdade de xénero. Primeiro, temos un plan de igualdade que traballa distribuído de forma transversal os plans de actuación, entre eles no mundo do deporte tamén. E despois, todos os convenios, que hai que ter un pouco de, estar na oposición non só vir aquí a un pleno, todos os convenios, o redactado do convenio obriga a ter a todos os clubes a categorías de base. Por eso, me refiro a forma precisamente que por eso se ayudan a esos clubes que firman esos convenios para que traballen co deporte base do noso concello. E acerca das instalacións, de logo, como dixen e como empecé,
O Concello de Narón leva durante moitos anos sendo un pilar importante o mundo do deporte, por eso orzamentariamente a inversión que se ten feito en mantemento e instalacións pois están aí para comprobar esos orzamentos que se levan aprobados durante moitos anos e dende logo que seguirá sendo así e seguiremos apostando polo deporte no noso Concello. Moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Pedro. Escuchando tus palabras, Román, solo se confirma la necesidad de la moción que hoy traemos aquí. No solo se confirma la necesidad, sino también la pasibilidad y desinterés que tenéis, pues según lo que dices entendemos que está todo correcto. Eso es porque los convenios o subvenciones que te interesan a ti o os interesan a vosotros están pagados. Se nos ocurre una pregunta. ¿Cuál es la misión del concejal de Hacienda? Autofinanciación, señor Román. Y después hablamos del eslogan Orgullo de Narón. Está muy bien, lo que pasa es que el Orgullo de Narón no paga desplazamientos de los equipos ni las fichas federativas. Tenemos 29 entidades que están pagando los platos rotos de la chapuza de Tega. Después de escuchar estas intervenciones resulta todavía más evidente que el problema que hoy denunciamos no es una cuestión de percepción, sino de realidad y de hechos contrastables, como son la mala gestión, falta de mantenimiento, abandono del tejido deportivo y social de Narón. Cuando hablamos de abandono no hablamos de abstracto, hablamos de Pabellón das Lagoas, del Campo da Serra, Complejo Municipal de Gándara y podríamos seguir enumerando instalaciones deportivas y sociales de todo el concello que presentan deficiencias evidentes, fruto del abandono y del olvido del ayuntamiento. Deficiencias conocidas por los usuarios y, como no, conocidas y toleradas por el gobierno. Hablamos de instalaciones con problemas de mantenimiento, carencias de seguridad, con deterioro progresivo y con una falta absoluta de planificación. Mientras tanto, los clubes y entidades siguen haciendo un esfuerzo extraordinario para mantener viva la actividad deportiva y social, supliendo con trabajo voluntario lo que debería de garantizar la Administración. Y eso demuestra su compromiso por el deporte. Pero ¿cuál es el compromiso de Tega? Pues vuestro compromiso es no mejorar la gestión de las instalaciones, no realizar un mantenimiento adecuado de las mismas, no modificar el sistema de pago para que los clubes no tengan que adelantarse las tasas y así aliviar la carga económica que soportan. En definitiva, no cumplir con los compromisos adquiridos en los plenos. Y todo esto no es un problema técnico ni administrativo, es una declaración de intenciones, es una decisión política, la decisión de no cumplir nada de lo aprobado en el Pleno, de no priorizar por el deporte base ni el tejido asociativo y de dejar pasar el tiempo esperando que el problema se diluya. La consecuencia es clara. Instalaciones cada vez más deterioradas, clubes asfixiados económicamente y una sensación generalizada de abandono. Y mientras tanto se repite la misma historia, es decir, nadie asume su responsabilidad y menos aún nadie da explicaciones. De lo que tratamos hoy, y me repito, no es un capricho nuestro. De lo que se trata hoy es de votar respeto a los clubes y entidades y respeto a la sociedad de Narón que quiere hacer deporte. Gobernar no es parapetarse en excusas y en palabrería insulsa. Gobernar es mantener, es planificar y cumplir, y hoy lamentablemente, bueno, la mayor parte de los días, este gobierno no está haciendo ninguna de ellas. ¿Cuál es el propósito de Tega para el 2026? ¿Hacerlo todavía peor? ¿Olvidar, asfixiar y someter más al tejido deportivo y social de Narón? Preguntas que estaría bien que Marián Ferreiro contestase, pero no con palabrería y populismo vacío como nos tiene acostumbrados, sino con hechos que demuestren que Narón apoya, defiende y promueve el deporte, sea del color que sea. Señora alcaldesa, basta ya de asfixiar a quienes trabajan gratis por Narón, o dicho de una forma más clara, Marián, el deporte se espera. Outra intervención? Pasamos entón a votar a moción. Algún voto en contra? Que pido? Algunha abstención? Votos a favor? 11. Pasamos ao seguinte, que é número 9, moción do Grupo Municipal do BNG pola actuación integral nas vivendas de protección de telleiras número 3 por parte do Instituto Galego de Vivenda e Solo. En este caso, hai unha petición de palabra, pero agora mesmo se vai a proceder a ler en sí a moción e logo se lle dá en este caso paso á representante da Asociación Altea que pediu a intervir. Visto que esta moción a que se propón exixir ao IGUS, o Instituto Galego de Vivenda e Solo, como propietario de 30 das 35 vivendas e promotor do edificio, o abono inmediato a súa parte proporcional da derrama, un 85% do total, para acometer as obras urxentes de reparación de humidades e reposición do sistema de bombas de achique. 2. Instar a Xunta de Galicia a realizar unha auditoría técnica externa sobre o estado de impermeabilización da fachada e cuberta para solucionar de xeito definitivo as filtracións
tal e como recomenda os informes técnicos. 3. Solicitar unha reunión urxente do Concello de Narón, persoas representantes da Comunidade de Telleiras 3 e Dirección Xeral do IGUS, para establecer un cronograma de obras antes de que finalice o presente semestre. E 4. Apoiar institucionalmente calquera acción xudicial que a comunidade se vexe obrigada a emprender se o IGUS non responde nun prazo de 30 días, dada a gravidade da situación de insalubridade. Visto o dictamen favorable por unanimidade da Xunta de Portavoces do día 26, a súa presidenta o pon a pleno, aproba este dictamen. Seguindo o novo regulamento de participación, ten a palabra. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Nada, levo unha libreta para non perder os papeles, a ver se así vai ben a cousa. Nada. En primeiro lugar, quero darlle o agradecemento á Asociación de Veciños Altea. Gracias a eles poido estar falando e gracias a eles por todo o apoio e tamén por todo o que se moven polo barrio. Moitas gracias en primeiro lugar. Tamén agradecer aos veciños, hai moitos deles aquí e moitos outros que non puideron vir por temas de conciliación e ver traballo e moitos outros motivos. Pero bueno, gracias a todos eles, tamén pola paciencia que levamos moito sufrido xuntos. Vale, moitas gracias. Gracias tamén a todos os que estades aquí porque todos os 4 grupos municipales acercáchedes vos e vichedes a situación. Agradezo a todos e cada un de vos o voso tempo e a vosa dedicación. Agardo, que sei que foi un pleno moi discutido, supoño que moitos son así, que este punto salga por unanimidade e que todos estemos de acordo. Eu traía un discurso moi elaborado, eu de verdad que son un tipo moi racional, a veces chámame Aspergercito, pero antes falei con unha persona moi intelixente. Eu traballo nun centro educativo público, esa persona non era quen quixera o director, ningún compañeiro profesor, o máis intelixente, con diferencia, é o conserxe. Ese conserxe, Garmendia, que aproveito para saludalo, que seguro que está vendo, díxome, mira, vinte nos medios, menudo problema tes. E dixen, sí, eu e os veciños, coa vivenda. Dixo, non te equivoques, non é un problema de vivenda, é un problema de outra cousa. Eu dixen, Garmendia, pero que me estás dicindo? Non, é un problema de dignidade. Non podedes ter un proxecto de vida, un plan de vida nesas vivendas nas que estes veciños, xente maior, xente nova, nenos pequenos, teñen este problema de humidades, non? Falaba a alcaldesa, eu estou de acordo que non hai cartos para todo e que hai que priorizar, pero se temos que priorizar, isto é prioridade máxima. Estou de acordo dos camiños que falaba Germán, que hai que melloralo, estou de acordo con moitas cousas, pero isto hai que darlle un arranxo. É unha cuestión de dignidade. Dicía o Papa Francisco I, que morreu fai pouco, que as cousas teñen un valor, se poden comprar e mercar. As persoas non teñen valor, teñen dignidade. E iso é o que agardamos de todos estes grupos. Tamén falaba Garmendia, que é moi sabio, dicía, isto é unha cuestión de responsabilidade. Dicía, responsabilidade porque ti e os teus veciños cumprides coas vosas obrigas. Pagades a luz, pagades a auga de Cosma, pagades os recibos da hipoteca, o aluguer, sí. Me dixenlle, somos tan cumpridores que hasta os veciños de aluguer pagan o IBI e as cuotas da comunidade, que onde se veu tal cousa. E me, ostris, é sorprendente que en vivendas de promoción pública teñan que facerse os veciños cargo en aluguer destas cuestións. Se somos cumpridores. E dicía el, pois se vos cumprides, a responsabilidade é simétrica. Alguén no outro lado ten que ter unhas obrigas para con vos. Se vos cumprides en tempo e forma, a administración e o goberno ten que cumprir en tempo e forma. Entón, é un problema de vivenda? De trasfondo, sí, pero é un problema de dignidade, é un problema de responsabilidade. Xa baixando un pouco o tema, e agradezco a todos e cada un, quero ir mencionando un pouco os grupos municipais o que lles fon transmitindo en nome dos meus veciños que consideramos que hai que facer. Empezo por Tega, pola alcaldesa, pola concelleira que nos recibiu. En primeiro lugar, novamente, gracias. Pero pedimos que este compromiso, en primeiro lugar, o tomedes vos, que sodes o goberno municipal, o que temos máis cerca para falar con vos. Entonces, que non quede nunha foto, nun falar, sei que tedes unha reunión os xoves que ven, pero que haiba unha continuidade, que non teñamos que estar en pé de guerra, porque novamente é unha cuestión de responsabilidade. A administración non ten que perseguirnos normalmente para cumplir as nosas obrigas, isto que sexa un trato lixeiro e liviano e que ya topemos unha solución. Logo, noutro orden de cousas, temos moitos problemas nesta vivenda e tamén transmitín que hai unhas cuestións sociais, non? De certos problemas de convivencia, de inseguridade, xa non sei se falar, que soname mal e doeme, de droga, vamos dicir que hai cousas. E sei que aquí hai moitos que estades abanderando unha campaña coa droga, non? Pois hai medidas que desde o plano municipal
os servicios sociais e de a seguridade cidadana que tamén podedes abordar e que vos pido compromiso. E logo hai pequenos xeitos que Olga o mellor non está de acordo, pero dicíalle, vale, non é competencia municipal, moito é da Xunta, pero é que a Virarrúa que temos diante da casa e a estrada está sen asfaltar. É que a Garqueta non ven cosma ou que teña que ver que non sei, xa me perdo a mañala. Esos pequenos xestos que non son o problema, ni moito menos, pero tamén se agradecen. No que poidades facer, e sobre todo en seguimento, vos lo agradezo. E agradezco que viñeras e o vosso esforzo. Agradezo tamén tanto o PSOE e o BNG, a ambos que viñeron cos deputados autonómicos e lle deron unha transcendencia maior. Falado no Parlamento Autonómico, presentaron mocións, tanto municipales como autonómicas, e doulle sinceramente os dous o agradecemento. Nós que somos propietarios de vivendas e de aluguer, tamén temos unha preocupación social. Somos clase obreira e traballadora e queremos que este tema escale. Porque este problema que pasa nestas vivendas, estou seguro que acontece moitas máis na comunidade autónoma. Tema como que falábamos, o do IBI, tema de que tiñamos cláusulas abusivas. Isto, unha administración pública nas hipotecas poñendo as mesmas cláusulas que un banco. Non se sostén, hai que darlle unha volta. Vos pido que sigades facendo esa labor, que non nos esquezades a mesma labor de seguimento, e que lle dedes unha alcance autonómica moito do que vos enunciamos que coido que o ten. Tócame finalmente Germán, que foi que nos recibiu, e bueno, que lle agradezco, dixen, o que espero dun piloto e que non sea cobarde. Efectivamente, viu, e o mellor toca a papeleta máis difícil. Eu entendo que é complicado, non? Pero un pouco como fixeron antes, e como estaba reclamando con as estradas, aquí non queda outra que asumir que está mal. Está mal, fíxose mal, levamos 12 anos sufrindo que este mal. Ahora toca enmendar, e vamos a analizar, aquí temos unha fortuna. En Xapón, cando as cousas se fai mal, hai sepuku, harakiri, morremos. Aquí somos católicos, vamos a facer unha propósito de enmenda, vamos a mañar isto e vamos a conseguir a solución. Sei que vamos ter unha reunión o martes, eu son positivo de que se van a acabar as solucións, pero se non se acadan, pido a ti, a alcaldesa de interlocución municipal, a ti autonómica, e o teu goberno, e agardo que tomes as medidas para defender os nosos veciños. Confío en que así vai ser. Pouco máis me queda que dicir. Sí que é certo que de cada esa reunión, unha última petición. Reclamábaslle tamén antes os expedientes, as actas. Levo 12 anos pedindo expedientes. Por procedimento administrativo tiñame de quedar copia. Eu chego a unha reunión que chego coas mans atadas. Eu non sei cal é a situación da vivenda, sei o que pasa, pero fixéronse pequenas intervencións que non amañaron nada. Que intervencións foron? Que pasou? Xudicialmente tivo un recorrido que é moi gordo. O IGUS foi consciente, porque nós lle dixemos de que había problemas nas vivendas e denunciou a constructora. A constructora máxicamente quebrou. Non sei como pasan estas cousas que sempre quebra e non hai responsabilidade. Pero o IGUS levou a xuicio e recuperou 20.000 euros dos 80.000 que reclamaba. Os outros 60.000 perdéronse novamente por unha neglixencia máis. Non o presentaron a documentación en tempo e xa forma. Con todo, os 20.000 euros que ganaron nese xuicio non nos dixeron nada aos veciños. E cando íbamos ás reunións, non, que é un problema de mantemento. Tiñan cartos que nos pertenecían, non pagan as cuotas da comunidade e deixan metidas aos todos. Non, isto necesitamos axuda. Non axuda porque sean vivendas sociales, que tamén o son e temos algunhas situacións difíciles. É un problema que realmente temos o peor veciño que se pode pedir, neste caso, sinto que é a Xunta. Pedimos que o veciño se comporte, que cambie, que enmende e que isto teña unha solución. Xa sei que non vai ser inmediata, pero o máis pronto posible. Moitas gracias a todos e todas. Quero, unha vez máis, tamén dicir dúas cousas máis. Se teño que falar de dignidade, quero falar novamente da Asociación de Veciños. Dignidade e responsabilidade. Non teñen a obriga, escoitáronos, viñeron aquí, quítome o sombreiro por esta xente que se dedica voluntariamente a facer esta labor. E, finalmente, quero preguntarles aos meus veciños como queren vivir en esas vivendas. Con que queremos vivir? Con dignidade. Queremos vivir con dignidade. E que lle pedimos aos nosos representantes políticos aquí? Responsabilidade. Pois non hai máis. Dignidade e responsabilidade. Moitas gracias a todos e todas. Ahora establecemos ese rol de intervencións. Algunha intervención? Olaya.
Ben, non sei se cederlle a palabra de novo a José, porque ademais de falar moi ben, creo que expón moi ben non só os problemas que lle tocan, sino a forma de facelo. Quero delle dar as grazas por todo o que nos ensinou, todo o traballo que leva feito, porque está defendendo a toda a comunidade. E eu creo que é importante decilo tamén e vou vos decir unha cousa hoxe a todas as persoas que estamos aquí. Esta última semana e media que visitamos as vivendas e todo o que leva chovido e non paro de pensar en vos, en Costa Coruña, que é outro edificio que está fatal, en Narón e o difícil que é, e nós que temos familia e que temos tal, comprobar, sabes, que é algo que unha situación tan complicada e que con isto ainda é peor e que teñades que estar defendendo un dereito, non só é a dignidade, que é un dereito de calquera persoa poder vivir en condicións dignas, e máis cando falamos de vivenda pública, porque temos que recordar que aquí 30 das 35 vivendas son do Instituto Galego de Vivenda Solo, son da Xunta de Galiza e outras que non están habitadas porque non teñen ni sequera a habitabilidade para facelo e que se neguen as solucións ou que se fan as simplemente parches cando un problema de estrutura ou das unidades, os problemas eléctricos, bueno, todo o que está acontecendo, xo pongo moción, xo defendedes vos en todos os sitios, xa todos os grupos que estuvemos aquí pudemos coñecer de primeira man o que estaba acontecendo, creemos que é hora de poñer solución. E eles, dende o 10 de marzo do ano pasado, que levan pedindo unha reunión co Instituto Galego de Vivenda Solo e que non se lle dera. E tuvo que ser a presión social deles, por unha banda, a asociación veciñal que iniciou este proceso para que se escoitase tamén aquí e o traballo no Parlamento Galego non só que se interveña nun pleno, sino que haxa preguntas concretas para unha comisión nas que van ter a obriga de responder, porque as preguntas que presenta o Bloque Nacionalista Galego teñen a obriga de responder e non hai outra resposta que sí, estamos sendo neglixentes, actuamos como en moitos outros sitios, tamén apuntar a José que é unha vergonza como auténticos fondos buitre e temos que poñerlle unha solución. Pero é verdade que o martes hai unha reunión na que eu espero, sei que sempre tendo a ser moi positiva, verdade? Porque sempre hai que agarrarse a algo para conseguilo, porque é a única maneira de avanzar, non? E seguir, e turrar, e camiñar, que se solucione. E é verdade que se cambiou a reunión da Coruña Ferrol, que primeiro había unha persoa, agora aparecen tres, digo, bueno, todo parece ir encaminhado que se solucione. Esperemos que non sexan falso e que se faga co que se ten que facer, porque agora ten que haber unha derrama e se ten que facer cargo a Xunta de Galiza dese 85%. Pero tamén, e xa que estamos no pleno de Narón, temos que ser consciente de que hai un problema social nesas vivendas. E aí, dende o Concello, tamén temos moito que facer e moito que defender. Porque o que non é normal é que haxa, o explicaba tamén José, problemas de drogas e de moitas outras cousas e que haxa familias, persoas maiores e persoas que viven nese bloque que teñan medo. Eso é importantísimo. E por iso hai que actuar. Eu sei que a policía está actuando nese sentido, a Policía Nacional, que se están facendo, pero a día de hoxe non está a ser suficiente. A xustiza vai sempre lenta, é algo que acontece e entonces tarda moito e non é digno que haxa xente que tal e como vimos nós como están esas vivendas, que o peor problema xa non sexa iso, sino que teñan medo a quen se poidan cruzar ou non nese edificio. E iso é algo que debamos de atallar e que temos maneiras dende servizos sociais e certas cousas no Concello para facer. É verdade que esta moción vai sobre os acordos dos problemas estruturais da vivenda e no que pedimos e agradezo que o Concello pedira esa reunión, ou seja, o punto 1 xa está, hai esa reunión, espero que se o martes non se chega a ese acordo que poidan haber, como xa pedimos na Xunta de Portavoces, que haxa representantes da comunidade de veciños, neste caso pode ser perfectamente o presidente, ou que poida ir a asociación veciñal para que esa reunión se dea con todas as garantías e tamén para que non vos conten unha cousa, logo outra e haxa un tal. Esperemos que se solucione o martes, antes desa reunión, pero que esas persoas e esa asociación de veciñal Altea de Xuvia poida tamén estar representada e que a alcaldesa ofreza ese convite e seguir avanzando e seguir traballando, porque estamos hoxe falando das vivendas da Rúa Telleiras número 3, pero temos unhas cerca da Rúa da Garda, as vivendas de Costa Coruña, onde están nunha situación, non podo decir peor, porque a situación vosa é atroz, pero que lles chove
literalmente nas súas vivendas. Chóvelles literalmente, con sacas de auga, caendo a augas a borbotóns do teito, con tinas que estamos mirando tamén para levar ao Parlamento galego. Xa se trouxo aquí en máis dunha ocasión e foron aprobadas mocións, pero aquí o promotor é a Xunta de Galiza, ali son vivendas públicas tamén, o promotor é outra empresa, pero son vivendas públicas tamén. Pagando alugueiro, vos pagades en que contrato privado ou a persoa que aluga ten que pagar o IBI e a comunidade de veciños. E resulta que aquí pagan o IBI a comunidade de veciños e, curiosamente, en Costa Coruña, aquí no Alto, pagan o IBI e a comunidade de veciños. É dicir, cando quen nos ten que protexer, como é a Xunta de Galicia e o Instituto Galego de Vivenda solo, son os primeiros que poñen unhas cláusulas abusivas, malimos, pero que tamén é verdade que medo nos dá esas 91 vivendas que venden a bombo e prato que van a construir en Narón coas calidades que están facendo coa vivenda pública. E non pode haber cidadáns de primeira e de segunda. E a vivenda pública ten que ser de altísimas calidades. E non pode ser o que están acontecendo agora, que, por exemplo, pretenden que baixos comerciais do noso concello e de todos os concellos deste país pasen a ser habitables, porque non teñen as condicións para seren habitables. E o que queren facer é cidadáns de primeira e de segunda. Entonces, hoxe, centrémonos nisto. Eu sei que se vai a apoiar por unanimidade e creo que é moi positivo e que lles axuda de cara a esa reunión, e agradecer unha vez máis todo o que estades a facer e que pare de chover xa, pero que se solucione, que non vale parchear e que en Galiza teñamos que estar pendentes da chuvia, porque o de se que chove, aquí non vale, pero tampouco está escampando. Entonces, que é indigno a situación na que vos atopades, e de verdade, de corazón, aquí tedes o Bloque Nacionalista Galego para o que faga falta. Alguna intervención, Jorge? Moi breve para dirixirme neste caso a José e os veciños que hoxe nos acompañan, para darlles as gracias por abrirvos as vosas casas e deixarnos entrar e ver ese gran problema que tedes. E coincido plenamente con ese compañero teu, José, que este é un problema de dignidade. Hoxe non quero quitar o protagonismo, a verdad que coincido con toda a vosa exposición, gracias tamén neste caso a Altea, e o único de decir que os deberes e as tarefas que hoxe se puxeron aquí, pois neste caso o Partido Socialista vai ser garante tanto as que se puxeron ao goberno como neste caso que se levan á Xunta. Moitas grazas. Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, creo que vemos que hai boas intencións, ¿no? Como mínimo hai unha reunión aí para o próximo martes, e creo que ademais, bueno, pois acercarse á delegación de Ferrol creo que é importante xa, e nese sentido pois entendemos que desde o Instituto Galego de Vivenda Solo pois que están traballando unha boa dirección. Esperemos e desexamos que nesa xuntanza que vas ter o martes, que creo que quen te acompañe e quen estea ali, pois creo que sacaredes cousas en positivo, porque ese é o que teño entendido. É certo que cando visitamos ali o edificio e vimos algunha vivenda e vimos especialmente as zonas comuns e despois algunha familia que estaba por ali que se acercou a falar con nós posteriormente, pois entendimos desde o primeiro momento a situación, e sí que nós estamos a favor de buscar unha solución, e como che dixen aquel día, e che sigo dicindo, estamos a vosa disposición para o que necesitades e o que poidedes necesitar neste sentido deste partido, e lóxicamente pois nos fixemos as chamadas correspondientes, enviamos documentación á dirección provincial e, bueno, creo que tuveche unha conversación con eles e que te entenderon, e eso, bueno, pois dice bastante, non? É certo que non se pode pretender que despois de tantos anos que votemos nesas condicións, tamén sabemos que a veces hai persoas que por circunstancias X non se despistan ou non queren coller as cousas no debido momento, e neste sentido sí que houve un problema ca empresa, pero creo que vos, os veciños e os que estedes aí, non tedes a culpa de que unha empresa pois se vai á quebra e deixe as vivendas a mercar. E esperemos e desexamos, e eu creo que sí, que polo que teño entendido se está na boa dirección e se vai intentar solventar o máis pronto posible esa problemática, e senón aquí estamos. Desde logo non nos vamos a esconder e iremos a donde sea necesario para intentar solventar ese problema. Por a nosa parte nada máis. Moitas gracias.
Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, gustaríame agradecer neste caso a comunidade de propietarios representada por José, agradecer todo o traballo que levan feito en todos estes anos, todo o esforzo e admirar tamén, digamos, a unidade que teñen, porque é de admirar hoxe en día, porque moitas veces non nos damos conta desos pequenos detalles, así que o noso agradecemento, neste caso para eles. E tamén aproveitar para agradecer á Asociación Veciñal Altea que nos fixo chegar ao Concello as demandas de estos veciños e estas veciñas. Por suposto, Terra Galega vai apoiar esta moción, non pode ser de outro xeito. Temos que estar do lado dos veciños e temos que estar no lado da defensa dunha vivienda digna. E estas non son unhas viviendas dignas, como ben decía José, non o son. Porque, non quero deixar pasar tamén que, antes de que me olvide, que efectivamente esta comunidade de propietarios ten marcada esa reunión para a semana que ven e tamén esperamos que desa reunión saia unha solución clara e definida. A gusto dos veciños, que é tamén un matiz importante. E que dende a alcaldía se solicitou tamén efectivamente unha reunión neste caso coa delegada territorial da Xunta e o xoves día 5 iremos a esa reunión. José nos acompañará tamén porque efectivamente pensamos que é positivo que todas as partes poidan estar presentes nos debates que se teñan que dar, non referentes a esta cuestión. Pero por outro lado, sin estenderme moito, pero sí que é certo que eu tiña preparada esta intervención dun xeito, nun senso, escoitando certas cousas esta tarde aquí, neste salón de plenos, teño que reflexionar porque me chaman moito a atención e non poido pasar sen decilo, sinto, pero teño que decilo, porque que acusen a este equipo de goberno ou que nos acusen de que como pasan certas cousas, non? Coa experiencia que tedes, pretendedes arranxar cousas tarde, cando se advertiron, cando vos advertimos en tempo e en forma, este goberno de Terra Galega que chega tarde, pois mira, voulle decir ao señor Germán, o voceiro do Partido Popular, e a todo o Partido Popular, que eu como considero unha persoa educada, e gústame escoitar cando outros concelleiros e concelleiras falan, pois estou atenta a todo o que decides e isto penso que o poderíades aplicar no voso caso, no caso da Xunta de Galicia, no caso do Instituto Galego de Vivenda e Solo. Todas estas frases, todas estas afirmacións que faz deste equipo de goberno, podedelas aplicar aquí, todiñas. Vale? Entón, estes problemas que teñen os veciños do edificio de Telleiras non hai que ir a Bruselas a arranxalos, arranxanse aquí, nesta provincia, en Coruña. Aquí, cerquiña, moi cerquiña. Así que excusas baratas, as menos posibles, por favor. Asumamos as responsabilidades e démoslle esa dignidade que están a pedir a estes veciños e veciñas. Porque eu penso que dende o ano 2013 e estamos no 26, é tempo máis que suficiente. Eu poido comprender que hai cousas que levan tempo. Claro que sí, por suposto que sí. Pero estamos no 26, pasaron 13 anos. 15 dende a finalización da execución do edificio. Así que penso que é para reflexionar. Entón, como tamén decía José, e quero tamén facerme eco desas palabras que me parecen, era algo que eu tiña notado tamén, hai que priorizar, por suposto que hai que priorizar, e hai que decidir, por suposto que hai que decidir, pero en 13 anos non se puido priorizar a estes veciños e estas veciñas. Falamos tamén aquí neste salón de plenos de cores, de blanco, de negro. Pois agora lle vou a falar eu de cores tamén, de todos os que vin nesos pisos. Veunos, porque había moitos, nos pisos, nos trasteiros, nos pasillos, nas escaleiras.
Había moitísimas cores, moitas, hainas, pero son cores insalubres. Son cores insalubres e esas persoas, estas persoas, teñen que dormir ali e teñen que comer ali todos os días. Non é unha pista pola que teñen que pasar. Os seus fillos e as súas fillas teñen que vivir ali. Entón, están moi ben as súas palabras e eu as agradezo, de verdad que as agradezo. Cando, ademais, esperemos que teñan un bo fin. Agradezo-as de verdad. Faille gracia. Non me fai nin gota. Agradezo as boas palabras, sigo dicindo, pero o importante son os feitos. Eso é importante. Así que, outra frase que tamén escoitei hoxe e que tamén me deu que pensar, e xa remato, é que nos acusan de estar sentados nos nosos sillóns, igual que os seus. Se chove, que chova. E logo aquí tamén lles decimos aos veciños, se chove, que chova. Nada máis. Algúnha outra intervención? Germán? Vale, sí, bueno, se alguén quere falar antes, Jorge, non? Olaya. Nada, eu creo que nos ten que valer de reflexión tamén que se tuveran que achegar os veciños e veciñas a situación para poñer e que tuvera que haber esta moción, que a Asociación de Veciños tuvera que facer un rexistro para darnos conta deste problema. Así que quero darvos as grazas unha vez máis, creo que hoxe os protagonistas sodes todas e todos vos e con iso me vou quedar e por iso tamén se fixo esta moción e nada, quero recordar que non xo fixemos e que xa estuvemos con elas, pero que hai 65 vivendas aquí no Alto que están nunha situación igual que a vosa, son vivendas cun alquiler tamén, un alquiler que xestiona a Xunta de Galiza dende Costa Coruña e que cando se fixo no 2010 se vendía dunha maneira que, falaban de parque infantil, de lavandería, que era case unha zona de luxo e de que conseguiran o último Pranarón e a alcaldía naquela altura Blanco defendía de que se fixera con os trámites, axilizando todos os trámites administrativos posibles que se nos poñemos a buscar, hai veces que sí que se axilizan, pero o que isto se fixo, estas vivendas con axudas do Ministerio e da Xunta de Galiza de millóns de euros que non sabemos onde foron, porque para o edificio está claro que non foron. E estas outras axudas de Costa Coruña, estou mirando aquí, recibiran 4 millóns de euros naquela altura do Ministerio de Vivenda, 700.000 da Xunta, que tampouco sabemos onde imos. Entón, temos que reflexionar, os que estamos aquí e temos a oportunidade de falar como mínimo unha vez ao mes, de que a política está para solucionar as cousas e non para desviar os fondos onde non son. O gallá que o martes haxa esa reunión e que salga todo positivo e se non hai o segundo intento o xoves co Concello e coa presión e co apoio de todos e todas e dunha asociación veciñal, eu creo que desta que ides conseguilo. Parabéns. Germán? Gracias, señora alcaldesa. Simplemente por alusións, porque creo que non é unha nosa forma de escondernos, nem nos vamos a esconder nestes casos, que hai unha gran diferencia. Desde logo, este partido, o PP de Narón, non goberna a Xunta, non somos funcionarios da Xunta, pero sí que vamos dar a cara por o noso partido. Vos, todos vosotros gobernades Narón. Vos sí, pero nós non. Pero sí que vamos dar a cara, non nos escondemos con nada. Estámoslo demostrando moitas cousas. En moitas cousas. E esta é a primeira, que tan pronto fun ali e chamei e fixen todas as gestións posibles para que se solvente. E o martes seguiremos intentando despois da reunión, se non quedan de acordo. Este grupo nunca se esconde. Teremos outros defectos, ora escondernos non, E pelexamos polas persoas, porque é polo que hai que pelexar. E usted se equivoca, usted sí que está gobernando, e ten abandonadas moitas cuestións por aí. Entonces, empece por aí. Empece por aí. E despois nós temos un compromiso claro con calquera persoa que nos pida unha axuda. En este caso, estamos comprometidos e seguiremos pelexando hasta o último momento. Con este caso e con cal outro caso que sea competencia de donde o meu partido teña algo que ver. Pero que quede claro, se eu estuvera na Xunta, tería outra responsabilidade maior. Estou só en Narón de momento, sabe? Pero sí que vamos a pelexar por eso. E demostrámolo en moitas ocasións. Así que espero que vostede siga
eso que me ofreceu a min que o cumpla vostede. Porque sí que vostede ten responsabilidades de goberno e non se están vendo, non se están vendo. E con eso remato, porque creo que non ven ao caso, porque esta xente viña a outra cousa, viña a xenerar un compromiso con todos nós, que lles axudemos, e que é verdade que o edificio como está non está nas condicións para vivir nel. Iso fun o primeiro en reconocelo eu malos compañeros que fomos ali. Pero tamén dixo, o goberno tamén ten responsabilidades ali, entonces empecen, continúen por aí, que eu vou seguir pelexando polo que me corresponde, o que lle corresponde a este partido. Nada máis e moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Germán, por favor, se podes apagar o micro. Non saleu. Ben, temos un titular, Se eu gobernase a Xunta, pero estou en Narón de momento. Así que temble Diego Calvo, que está de segundo esperando a que rueda. Menos mal que vai ir Ana Pontón, que non se preocupen ningún deses homes que tal. Pero Diego Calvo describiu este inmueble, máis o de Costa Coruña no seu momento, que Rescatar Noticias é o que ten, como unha evocación a alguna serie americana por la forma de vivir e compartir espacios. Vaya por Dios, o que temos hoxe aquí, e estamos falando de que Diego Calvo é o portavoz, bueno, o vicepresidente da Xunta de Galiza. Pero, bueno, eso quedalle pouco e agora desexar aos veciños e veciñas que levades un pleno bastante longo, tamén sinto esa parte, que vos tuverades que chegar hasta aquí e que moita sorte. Nada máis. Por aclarar unha cousa, e en este caso o que decía Olga, a verdade é que é significativo a vehemencia coa que se defende e se trata de que se corrixa un camiño e que, de feito, xa estaba feito ese expediente de tal, esa celeridade, porque estamos falando dun camiño e vostede falaba dun ano, e aquí estamos falando de vivendas, de 35 vivendas ocupadas, nas que vive moitísima xente que non ten absolutamente nada que ver. E eu podo entender en este caso a concelleira de Participación Cidadá esa indignación. Por que? Porque esa vehemencia se podía utilizar e que non levaran todos estes veciños por parte do seu partido que goberna na Xunta de Galicia, que créame ou non, pero terá algo que ver, dende 2014. Entón, eu pido esa celeridade, como a que nós tivemos con un camiño, e aquí son vivendas donde viven todas estas familias, 35 vivendas. Entón, de verdade que non é comparable. Entón, agradecería que ese mismo esforzo que teña. E se esa arqueta está mal, evidentemente é culpa do Concello de Narón, pero de verdade que vivir en esas vivendas, se me escoita agradecería, que vivir en esas vivendas, créame, que é insalubre, que é indigno. Entón, iso que pedimos, é dicir, que non teñamos que chegar a este punto de presentar unha moción, de pedir de que os veciños se poñan titulares na prensa para que se atúe. E medo me dá, teño que recoñecer, medo me dá as 91 vivendas que se van a facer en Sanxao. Medo me dá, porque se ao final acaban como estas, temos un grave problema no noso Concello. Entón, dende aquí, se me están escoitando algún representante, en este caso da Xunta de Galicia, agradezco que yo traslade, que, por favor, que teñan en conta esta situación, que a corrixan e que non se volva a repetir en esas vivendas. Moitísimas grazas. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que moción Grupo Municipal do PSG-PSOE reclamando a instalación de aseos públicos na Praza da Ganda e na Praza da Constitución. Visto o texto da moción a que se propón instar ao Goberno Municipal a iniciar os trámites necesarios para a instalación de aseos públicos na Praza de Gándara e na Praza da Constitución, priorizando solucións accesibles, seguras porque si no voy a dejar la voz en el intento. Bien, prosigo. Visto o texto da moción o que se propón, primeiro, instar ao Goberno Municipal a iniciar os trámites necesarios para a instalación de aseos públicos na Praza da Gándara e na Praza da Constitución, priorizando solucións accesibles, seguras e de fácil mantemento. Segundo, que os aseos que se instalen garantan a accesibilidade universal, na cabina adaptada, medidas de higiene e ventilación axeitadas, sinalización visible e información de uso e horarios.
Terceiro, elaborar un informe técnico, localización exacta, tipoloxía, fixo modular, autolimpable, custe de instalación e mantemento, necesidades de suministración e saneamento e presentalo ás comisións informativas nun prazo máximo de 60 días. Cuarto, dotar consignación orzamentaria para a execución destas actuacións no primeiro expediente orzamentario disponible, orzamento e modificación de crédito, e de ser posible optar a líneas de subvención de outras administracións. E quinto, establecer un plan de limpeza, mantemento e control con medidas de prevención frente ao vandalismo, iluminación, materiais resistentes, revisións periódicas, garantindo a operatividade do servizo. Visto o dictamen favorable por maioría, votos a favor do Partido Popular, PSDG-PSOE, 3 abstencións de Terra Galega, BNG, na Xunta de Portavoces e propongo ao Pleno adoptar o dictamen nestes termos. Nova intervención. Silvia. Boas tardes a todos e todas. Grazas, alcaldesa. Esta moción non é de ideoloxía. É unha cuestión de responsabilidade política. Falamos de prazas públicas moi utilizadas diariamente polas veciñas e veciños de Narón, que a día de hoxe carecen dun servicio básico como son os aseos públicos. Un espazo público sen aseos non é un espazo verdadeiramente accesible, e isto non é unha opinión. É unha realidade que afecta directamente a familias con crianzas pequenas, persoas maiores, persoas con mobilidade reducida e con necesidades médicas. Resulta difícil de xustificar que no Concello de Narón existan parques con aseos públicos en funcionamento como o Parque de Río Freixeiro ou Xubia, mentras que nas prazas centrais de alta afluencia e uso continuado carecen completamente deste servizo. Se nun parque se pode, nunha praza tamén. O que non se pode mirar para outro lado cando a falta de planificación limita o uso real do espazo público e deteriora a convivencia. Non vale escudarse no custo, porque esta moción non pide improvisación, pide un informe técnico, estudo de localización, análise de tipoloxías, custos reais e necesidades de mantenimento. Pide facer as cousas ben. Tampouco vale utilizar o vandalismo como excusa, permanentemente para non actuar. A propia moción contempla medidas de prevención, materiais resistentes, iluminación e control periódico. A iniciación nunca pode ser a solución. A existencia de bares ou establecementos privados non substitúe un servicio público. O dereito a usar un aseo non pode depender de consumir nin de horarios comerciais. Esta moción é clara: estudar, planificar e executar unha medida viable que mellora directamente a calidade de vida da veciñanza. Non estamos a falar de luxo nin de obras faraónicas, estamos a falar de dignidade urbana. Grazas. Algo outra intervención? Non. Ben, casi compramos todo o discurso manifestado aquí, pero precisamente se hai que estudiar, planificar e executar, pois xustificamos perfectamente porque o Parque de Xubia e o Parque de Freixeiro necesita esos aseos precisamente pola non proximidade de calquer outro sitio onde se pode ir onde se podan usar esos baños. Dentro dese estudio, planificación e execución, pois temos bastantes máis parques con unha maior prioridade que o Parque da Gándara ou que o Parque da Constitución, non nin por importancia nin por outra cousa, simplemente porque, por poñer un exemplo, que dentro do noso programa xa o contemplamos facer esos baños, por exemplo, a Plaza de Lectura, donde de feito se fan determinadas actividades municipais naquel parque donde a posibilidade de poder ter un servicio, ainda que seja de forma privada, pois é bastante longe. Entón, dentro desa estudio e planificación, pola nosa parte, desde logo non priorizaríamos nin na Gándara nin na Praza da Constitución, senón, por exemplo, un parque como ser o Parque da Lectura que realmente ten unha necesidade, como entendimos no seu momento que o Parque de Xubia e o Parque de Freixeiro tamén a tiña. Entón, por a nosa parte, estudiar, planificar, executar, sí, nesas zonas precisamente, non son as nosas prioridades. Moitas gracias. Algún outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, nos vamos a votar a favor desta moción, como xa o comentamos na Xunta de Portaveces, porque entendemos que sí que é necesario os aseos públicos neses entornos. Nada máis e moitas gracias. Algún outra intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor?
Pasamos ao seguinte, que é número 11, moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE reclamando a modificación da ordenanza fiscal número 13, reguladora da tasa por utilización de instalacións deportivas. Visto el texto... aquí hay una... Emenda, en este caso, Partido Popular. Sí. Non sei se acepta ou non. Sí. Bien. O texto final é, visto o texto da moción, a que se propón. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a iniciar o expediente de modificación da ordenanza número 13 para incluir unha bonificación do 100% da taxa para a Comisión de Festas e entidades sin ánimo de lucro cando realizan actividades de interese comunitario ou tradicional. Segundo, establecer regulamentariamente que o cobro de entradas, tickets ou donativos destinados exclusivamente a sufragar os gastos da actividade sen repartición de beneficios non invalidará a gratuidade do uso do espacio. 3. Crear un modelo de declaración responsable para que as asociacións poidan tramitar o uso dos espazos de xeito áxil, sin discrecionalidade política, baseándose no cumprimento dos requisitos objetivos de ser entidade locales sin ánimo de lucro. 4. Mientras se tramita a modificación da ordenanza, o Concello habilitará unha partida de axudas de urxencia para o fomento do asociacionismo, destinada a sufragar o importe das taxas municipais ás asociacións que organicen eventos comunitarios durante o presente exercicio. 5. Abrir un proceso de consulta con as asociacións veciñais, comisión de festas, para que as achegas do sector queden reflectidas no texto final da modificación. Con la enmenda adición del Partido Popular, quedaría además instar ao Concello de Narón a tramitar dentro do Departamento de Prevención os planes de prevención e seguridade das festas populares, patronais, efectos tradicionais como as sardiñadas de San Xoán e San Pedro, festas tradicionais como Carnaval ou Nadal, ou eventos de carácter benéfico ou solidario organizados por asociacións sin ánimo de lucro. Quitando a emenda, ten un dictamen favorable, maioría, con 2 votos a favor, un do Partido Popular, un do PSOE, abstencións de Terra Galega BNG na Xunta de Portavoces e propónse ao Pleno adoptar este dictamen. ¿Alguna intervención, Jorge? Sí, grazas. Bueno, moi breve, que xa está sendo un pleno denso e longo, máis do previsible. Do Partido Socialista temos esta moción para corrixir unha eiva que estamos detectando precisamente no tecido asociativo, tales como AMPAs, asociacións de veciños, comisións de festas. Son entidades que, polo xeral, fan actividades precisamente para recaudar certos ingresos para cubrir costes precisamente con actividades destinadas á veciñanza. E o que se pretende con esta moción é precisamente que non se lle poñan trabas precisamente a ese tecido asociativo, tales como a maior AMPAS, como precisamente a da Gándara, que a día de hoxe está pagando a tasa municipal de 10 euros por facer unha actividade extraescolar neste caso no pabellón da mocidade. Por tanto, reclamamos e pedimos xa non só a aprobación, senón tamén que se aplique con carácter de urxencia ese acordo, o punto 4 da nosa moción, e que se faga pola vía de urxencia destinar unha liña de axuda precisamente para que este tecido asociativo non se vexa penalizado mentras se modifica esa ordenanza. Moitas grazas. ¿Alguna outra intervención? Pedro. Gracias. Estamos de acuerdo en que es necesaria la modificación de la ordenanza fiscal número 13, pero también es que tiene que ser una modificación completa y profunda, que por ejemplo, entre muchas otras cosas, debería contemplar también la moción aprobada en noviembre del 24 sobre la compensación de las tasas o la moción también aprobada en este pleno sobre los planes de prevención y seguridad. Se habla de un denominador común en este tipo de casos cuando se habla o se debate en el pleno sobre ayudar al tejido asociativo de Narón, y es que Tega quiere ahora ahogar y asfixiar. Sigo repitiéndome, pero es la realidad. Os encanta el populismo y criticar todo cuando es del resto, sobre todo de la Xunta. Ahora, cuando toca gobernar, a salir corriendo. La ordenanza número 13 necesita de una adaptación a la realidad de las necesidades de la sociedad de Narón, una sociedad que clama por ayuda al gobierno de Tega y que lo único que encuentra es confrontación, desidia, pasotismo y, como no, propuestas de subida de tasas. El tejido asociativo de Narón está en la UCI y Tega sigue a lo suyo. Aunque sea una modificación a medias y que hay mucho por adaptar en la ordenanza, el PP de Narón siempre está con la sociedad y sus necesidades. Así que estamos a favor de esta moción. Gracias. ¿Alguna otra intervención? Iván. Bueno, moitas grazas e boas tardes a todas e a todos. Bueno, xa vos adianto que nos vamos a abster, e nos vamos a abster porque realmente esta ordenanza xa se estaba a traballar nela, pero eu creo que realmente é un pouco máis complexa do que aquí se fala. A ordenanza número 13
había que explicarlle tamén despois, así que cantas veces llevamos dar a unha comisión de festas a exención de tasas? Cantas veces ao ano se lle vai dar unha exención de tasas a unha comisión de festas? 10, 12, 15, 20? E por que un club ten que pagar unha competición deportiva un sábado ou un domingo e unha comisión de festas pode, durante 20 veces ao ano, pode utilizar unha instalación deportiva que están pensadas para facer deporte? Vos parachedes a pensar neso? Cantas veces? Porque senón tamén lle podemos pedir ás federacións, podemos facer unha moción e lle decimos ás federacións que non lle cobren aos clubs. Que non lle cobren. Para que lle vai cobrar a federación aos clubs? Eu creo que ten máis complexidade do que realmente se está falando aquí. Por un lado, estamos falando de que menos gasto corrente, máis investimentos, e por outro lado, decimos que todo o que se poida, o mínimo que se pode recaudar, porque hai que recordar que o artículo número 7 da actual ordenanza xa recolle que hai asociacións que poden ter exención de tasas según o evento que se faga. Por eso eu creo que isto ten máis complexidade. E despois, quen vai decidir se é de interés comunitario ou non? Quen é o que decide? Vai en función do funcionario que diga se parece de interés comunitario ou non. Digo eu. Despois, que sea máis facilidade a hora de tramitar. Para tramitar unha exención de tasas non hai máis que cubrir por rexistro a solicitude de un pabellón con exención de tasas e poñendo a actividade que vas facer. En función da actividade que fagas, a uns concédense a exención se lle corresponde e a outros non. Claro que hai que modificar cousas da ordenanza número 13, pero creo que temos que valoralo moi ben, porque creo que pode haber un problema grande, porque darlle que íbamos dar? Un día ao ano, 2 días ao ano a comisión, ou unha asociación, un día, 2 días, porque si ao final os clubs tamén poderían crear asociacións ou comisións de festas, ao mellor depois un club di que é unha comisión de festas para poder xogar os domingos sin ter que pagar a tasa. Eu creo que ten máis complexo do que se di. Está moi ben querer quedar ben coas comisións de festas e as asociacións, pero creo que sí que é certo que hai cousas que se poden mellorar na ordenanza número 13. De feito, estáse facendo un borrador que se iba a levar á seguinte xunta do padroado, pero creo que hai aquí puntos que había que mellorar, porque despois quen vai ser o responsable de que cando acabe o evento ás 3 da mañá quede limpo, por se o día seguinte hai unha competición ás 9 e quen conecta a alarma? Esa comisión de festas? Ou vai ir a empresa ás 3 da mañá a cerrar o pabellón e conectar a alarma? Creo que hai que darlle unha volta, pero non chegar e querer aprobar unha moción que creo que habría que traballar nun borrador primeiro antes de chegar a isto. Moitas gracias. Alguna intervención? Jorge. Home, esta é unha moción que se insta ao Concello a que se revise e se faga unha modificación da ordenanza. Se quere que trae unha moción de 20 follos, se faga a ordenanza eu. Lóxicamente, a ordenanza, claro que contempla todas esas cousas, lóxicamente. Non vai haber manga ancha para que sea indefinidamente, e, lóxicamente, tamén habrá que poñer precisamente ben regulado as exencións. Pero, mire, dúas cousas. A primeira, fala de festa. Eu creo que non é así. Creo que a festa, a verdad, a teñen os clubes todos os anos cando adiantan o uso das instalacións deportivas e non perciben o convenio, a mellor, en relación a un ano ou ano e medio. É dicir, están financiando o Concello. Entonces, ao mellor falarles de festa, igual o toman polo onde non é, e a festa fana con vostedes. E despois, a segunda cuestión, que a verdad que me parece incluso máis interesante todavía, é da que fala vostede precisamente das bonificacións e exencións, de que hai un formulario que se cubre. Pero unha de dúas, ou a mellor estou equivocado, ou se están ganando a xente. Se existe esa bonificación, por que non se lle di a xente? Porque as AMPAs están pagando
10 euros polo uso do pabellón e antes non o facían. Entón, teñen dereito a esa exención. Entón, vayan ali, mañan correndo e díganllo. Pero se non teñen dereito, entón esta moción ten sentido. Algo se está facendo mal. A verdade, se queredes votar de astervos, pois mira, pois a verdade, unha pena. Conto que vai ser adiante esta moción, pero, claro, é que esta moción se insta ao Concello. O problema é que a día de hoxe quen goberna Narón é Terra Galega. Mentre goberne Terra Galega, pois todas esas modificacións na ordenanza número 13 que penalizan tanto o tecido asociativo como os clubes deportivos de Narón, pois non se podrá arranxar. Esperemos que algún día esa situación se revirta. ¿Alguna outra intervención? Iván, Pedro. Hay una cosa clara, si os vais a abstener es porque lo que queréis es subir las tasas, que para eso trajisteis esa propuesta al Padrón de Deportes varias veces. Es sencillo, no hace falta esconderse. Sí, claro. Os parasteis a pensar, porque hablabas de quién se le cobra y a quién no, ¿le parasteis a pensar que le cobráis tasas por uso de los pabellones a los clubes de Narón en los que llueve? Eso creo que coherencia no es. Como dijimos antes, evidentemente es necesaria una modificación completa de la ordenanza número 13 y no quedarse solo en esto, pero por algún lado hay que empezar. Por cierto, dices, a unos se les cobra y a otros no, a unas entidades sí, a otros no. No se le cobra el del campeonato de futbolín y se le cobra a nuestros clubes y deportistas locales. Esa es la coherencia que utiliza Tega. Aquí lo que debe haber es responsabilidad política y de eso carecéis un rato. Gracias. Iván. Eu realmente non sei. Vosotros dixedes a ordenanza número 13. Estarán exentos de pagamento de tasas e uso das instalacións deportivas municipais nas actividades organizadas polo Concello, ben directamente ou ben a través de outras entidades ás que se lle conceda un patrocinio municipal. Hai actividades que se fan patrocinios municipales e se fan exención de tasas. Me refiro, o futbolín, se se fai un patrocinio, fai unha exención de tasas. Non? Eu, de verdad que os AMPAs e a AMPA do Colexio da Gándara se lle explicou que tiña que pedir o colexio directamente o uso do pabellón. O uso do pabellón. Ten que pedir o colexio o uso do pabellón. Xa se acabou o ter que pagar a AMPA a tasa. Simplemente con que o colexio, a dirección do colexio solicite o uso do pabellón, xa está. Pero xa se comunicou ao colexio. Creo que, volvo a repetir, simplemente que estáse a traballar para levar un borrador ao seguinte xunta do padroado e ali valoraremos todas as modificacións que se poden facer da ordenanza número 13 porque creemos que hai cousas que podemos mellorar, pero sí que hai que pensar con cabeciña porque creo que dar por dar a cantidad de uso de pabellóns municipais porque ahora mismo están os pabellóns municipais cheos de actividades deportivas. A prioridade e os pabellóns municipais están feitos para actividades deportivas. E iso é o que temos que seguir traballando. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí. Minuto. Por pechar, bueno, grazas por esa información que me das, Iván. O que pasa é que eu teño outra información do día de hoxe en que precisamente esa solicitud tampouco valía no padroado. É dicir, agradecería que aclararas se o pide o Concello, se o pide neste caso o colexio, vale ou non vale. Despois, por último, creo que esta ordenanza, o que me dis, é que me deixa votando. É dicir, solo serán, neste caso, gratuitas aquelas que organiza o Concello ou que levan o patrocino do Concello. É dicir, hai que pasar polo Concello. Non. O que se trata aquí é outra cousa. Logo que temos que patrocinar tamén as festas. É dicir, se non va de la cuerda del Goberno de Terra Galega, non se paga. Ou si se paga. Creo que temos que facer unha ordenanza xusta. E temos que introducir precisamente os cambios que parece que neste caso plantexa o Partido Socialista sin que teña que acudir ao Concello a poñer o logo de
Concello de Narón, que calquera comisión de festas ampa a súa entidade veciñal que queira facer esa calquer tipo de actividade que non teña neste caso que acudir ao patrocinio ou ao Concello para que sexa ou se vexa beneficiada desa actividade. Moitas grazas. Solo, a verdade que non iba a intervir e non tiña ningún interés, pero é que eres contradictorio co que dis, é dicir, o que presentas por escrito é unha cousa e agora falas outra diferente. É dicir, aquí dis que a taxa para a Comisión de Festas e entidades sen ánimo de lucro cando realicen actividades de interés comunitario tradicional. Quen o vai a decidir iso? Como se manifesta que é de interés tradicional e tal? Entón, quero dicir, vamos a ver, como Concello, en este caso, como Concello, o que se fai e se propón e se fan actividades, en este caso, como que decían, cun patrocinio e que realmente son de un interés deportivo. E creo que non se lle denega a ninguén que quere facer eso en unha instalación deportiva. A ninguén. Entón, o que escribe non ten absolutamente nada que ver co que di. A súa arbitrariedade sigue estando aquí. Iso precisamente o que pretendemos evitar. E iso que se pretendía era con esa regulación desa ordenanza. E se está facendo esa modificación, o crea ou non o crea, e se vai a levar. E evidentemente hai cousas que teñen que carecen de sentido. É dicir, aquí vostede non di cantas veces ten que se lle pode dar unha comisión, cantas non, cantas tal. Que facemos? Infinito. Porque logo aquí agora volvemos ao mesmo. É dicir, todo gratis, todo libre, todo tal. E logo queremos que as instalacións estén ben. E ese gasto corrente que implica esa apertura, ese peche, ese todo, eso é gratis para todo o mundo. Son o que vostede está dicindo. Pasamos a votar a moción. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte punto, que é actividades de control do pleno, mocións urxentes. En este caso consta unha presentada polo BNG, Partido Socialista e Terra Galega, que é moción para instar a Xunta a implicarse na resolución do conflito de transporte de viaxeiros por estrada da provincia da Coruña. Hai que votar, en este caso, ratificar a urxencia. Sobre a urxencia establecemos un rol de intervencións, algunha intervención. Pasamos entón a votar. Algún voto para declarar esa urxencia, algún voto en contra, algunha abstención, agora mesmo sobre a propia moción. Hai dos puntos no texto da moción que implicarse activamente na resolución do conflito de transporte de viaxeiros e viaxeiras por estradas da provincia da Coruña, reuníndose coa parte social da mesa de negociación do convenio colectivo, e dous, dirixirse ás empresas concesionarias de transporte público por estrada, lembrándoles a súa obriga de negociar de boa fe e de garantir condicións laborais dignas nun servicio esencial para a cidadanía. Algunha intervención? Olaya. Sí, grazas, alcaldesa. Nada, agradecer ao Partido Socialista e a Terra Galega neste caso que se sumasen a esta moción que tamén ofrecimos para que fose apoiada por todos os partidos políticos, pero porque creemos que sí que é urxente presentala neste caso, porque é algo que afecta a centos de veciños e veciñas no noso concello, en Narón, e a milleiros na provincia da Coruña, que é a folga de transporte por estrada e de viaxeiros que está habendo na provincia da Coruña. Efectivamente, por cuestións que a Xunta de Galiza ten a man resolver e non o fai. E creemos que é moi grave e que vai ir camiño dunha folga indefinida porque nin sequera a Xunta quere negociar entre as partes. Vimos dunha moción na que todos e todas votamos a favor e da que tiñamos que sacar leccións porque esta é algo que afecta tamén, neste caso, a centos de persoas no noso concello que, aínda que non tuveramos que verlle esa cara diante, pois afecta para os colexios, para tal, pero sobre todo para as persoas traballadoras que levan 4 anos esperando a ter un convenio que non se lle asigne e cunhas condicións laborais que non é que sexan malas, é que cada día van a peor. E a Xunta o que fai é borrarse as mans. Falábamos no punto 3 non da diferencia entre a xestión pública e privada en servizos públicos. Aquí estamos cun servizo público que ten a gravidade de que as concesións da Xunta de Galiza que fixeron foi monopolizar, sobre todo nunha empresa, voulle decir o nome, Monbús, foi monopolizar en Monbús e agora temos un transporte cada vez máis deficientes e onde as súas persoas traballadoras están en condicións indignas.
falamos xa antes de outros servizos que nos acontecen aquí neste Concello, pois isto que está a acontecer. E hai moitas cousas para solucionar. Primeiro, temos que denunciar, e o que se denuncia nesta moción, a precarización e o bloqueo laboral que están sufrindo os traballadores e as traballadoras, máis de 3.000 na provincia da Coruña, que están a ver conxelados os seus dereitos básicos e sen melloras de conciliación, sen control do horario efectivo e sen garantías salariais ligadas ao IPC. E isto é o que lle esforzou, que nadie se pon en folga porque lles dea a gana e máis a camiño a esa folga indefinida. E hai un responsável directo nunha administración pública que é a Xunta de Galiza, que non pode, como dixen, mirar para outro lado, porque ademais favoreceu a concentración que xa estivo xulgado, por certo, e perdeu nalgunha ocasións en mans de apenas 3 macroempresas, con especial preferencia o que dixen, por Monbús. E creou este monopolio no que agora as consecuencias son para todas as persoas, para as traballadoras e, como non, para as persoas usuarias. E ante a pasividade institucional creemos que é importante que Narón se pronuncie e que diga que isto hai que paralo, igual que estamos levando o Parlamento Galego e igual que estamos apoiando na rúa todas estas movilizacións. Así que, bueno, aínda que as presentáramos agora 3, eu sei que nos dixeron que non lles dera tempo a facer enmendas, non se facía así. Quero decir que o luns ás 10:30 da mañá o Partido Popular tiña esta moción na súa oficina e esperamos ata o mércores ás 2 da tarde. Creo que 2 días son máis que suficientes para decidir se se apoia esta moción ou non. Esperamos aínda así, porque aínda estamos a tempo de que o seu voto sexa favorable. E se non, por maioría, que Narón inste a que a Xunta axilice e sexa parte para que haxa esas reunións para ter un convenio digno e que, ademais, digo, é culpable directo por este monopolio o que lle deu a mans, non sabemos con que beneficios detrás ou beneficios industriais que tanto falábamos a 3 empresas en concreto. Moitas grazas. Algunha outra intervención? Por favor, que non me quería enrollar. Germán. Grazas, señora alcaldesa. Pois resulta cando menos chamativo que o Goberno de Narón decida adherirse a esta moción mentras continúa sin actuar nin dar resposta a conflitos que son da súa competencia directa. Falamos de situacións coñecidas e reiteradas denuncias, como o caso de Manuela Pérez Sequeiros, o centro de día, as casas da Mariña, o servicio de axuda no fogar, a lei de dependencia ou en centros parroquiais e sociais, onde seguen a haber problemas sen resolver. É unha absoluta falta de iniciativa por parte do Goberno municipal. O que non se entende é que esa dobre vara de medir, cando cos conflitos afectan directamente ao Concello de Narón, miran para outro lado. Pero cando se trata de cuestións alleas, que corresponden a outra administración, sobre todo con un pouco ou nada poden facer, aí sí que corren e posiciónanse a favor das mocións. Que criterios siguen vostedes? Que reglas aplican? Que reglas aplican para decidir cando actúan e cando non? Porque, desde logo, non parece nin irresponsabilidade institucional nin o interés real polos veciños e veciñas de Narón. Antes de dar leccións ou facer declaracións sobre asuntos que non son da súa competencia, deberían poñer orden na casa e atender os conflitos propios asumindo as obrigas responsabilidades como goberno municipal. Como ben saben os grupos que firman esta moción, a folga no sector do transporte de viaxeiros en autobús na provincia de Coruña é un conflito entre personal e traballadores que non ten ningún vínculo laboral coa administración autonómica. Tendo isto presente, a moción presentada é demagóxica e só pretende confundir a opinión pública sobre as responsabilidades que ten cada quen na proposta. E, ademais, unha iniciativa que non está encamiñada a buscar ou propoñer unha solución beneficiosa para as partes implicadas, patronal e traballadores, nin sequera para impedir as molestias que a folga está provocando aos usuarios do transporte público da Xunta de Galicia. Como a súa obriga ante a convocatoria de movilizacións deste tipo de axudas da Galicia publicou en tempo e forma no Diario Oficial de Galicia os servicios mínimos e solicitou a delegación do Goberno a presenza das forzas e corpos de seguridade para garantir o seu cumprimento. Hai que ter moi presente que de igual xeito que os traballadores teñen dereito a convocar e a secundar a folga, os usuarios de transporte público teñen dereito a dispoñer
dun servicio de transporte que garanta a súa mobilidade, incluso durante as xornadas de folga. Nesta línea, a Xunta de Galicia lembrou a todas as empresas as súas obrigas da presentación dos servicios mínimos e inspecciona o cumprimento deses servicios mínimos. E detectarse incumprimentos por parte das empresas, como aconteceu xa en algúns casos, iniciaránse procedementos sancionadores que correspondan. Salientar que a Xunta de Galicia cumpre con todas as súas obrigas económicas derivadas das compensacións por obrigas do servicio público previstas nos contratos do Plan de Transporte Público de Galicia, precisamente co fin de garantir un servicio sostible e axeitada á ciudadanía galega, asegurando a viabilidade económica dos contratos e das empresas. Apuntar tamén que a Xunta de Galicia ten a disposición das partes implicadas neste conflito laboral a capacidade mediadora do Consello Galego de Relacións Laborais, que xa auspiciou varias xuntanzas e aínda que sen xeito ata o momento sin éxito ningún. Neste sentido, hai que apelar, como así o fixo o Goberno galego, a que ambas partes avancen nas negociacións con vontade de diálogo para que cheguen canto antes a un acordo. Polo tanto, o compromiso do Goberno do Partido Popular, da Xunta de Galicia, coas iniciativas do fomento e do uso do transporte público é contrastable con feitos. A Xunta de Galicia estendeu para este novo ano a vixencia da tarxeta Xente Nova e da tarifa de máis 65, coas que os menús de 21 anos e os maiores de 65 poden facer ata 60 viaxes gratuitas cada mes no transporte público autonómico. Gracias a estas iniciativas, ambos colectivos realizaron case 100,5 millóns de viaxes gratuitas en 2025, máis de 6,7 millóns de viaxes coa tarxeta Xente Nova e máis de 3,7 millóns de viaxes ca tarifa máis 65. O Goberno do Partido Popular da Xunta de Galicia tamén mantén un desconto temporal do 40% no transporte público autonómico. En 2025 viaxaron en esta bonificación confinanciada co Estado máis de 27,9 millóns de usuarios e as administracións achegaron máis de 17,2 millóns de euros para aplicar o desconto. Mire, podría seguir dando datos facendo comparacións, pero que a realidade é que o que están pedindo é algo que na realidade xa se está facendo. A mediación a través do Consello Galego de Relacións Laborais. Polo tanto, ese órgano da Xunta de Galicia eu creo que se está cumprindo o que piden vostedes na moción. Por tanto, nós nesta moción vámonos a abster porque consideramos que se está facendo xa os trámites correspondientes para que se cumplan o que vostedes están solicitando nesta moción. Nada máis e moitas gracias. Algúna outra intervención? Olaya. Amar. A verdade é que aquí se fala de todo, pero hai uns claros culpables e creo que nas propias informacións que deu o Partido Popular, que quixo redar, quedou demostrado o que é o Partido Popular, non? El dixo que as relacións entre traballadores e empresas non lle compete a Xunta e é verdade que o propio Rueda dixo que se arreglasen entre ellos, pero que a Xunta ten a obriga, porque ten o Consello Galego de Relacións Laborais, de que esas reunións sexan factibles. E a única reunión que houbo foi un auténtico desastre porque a Xunta non está mediando nun conflito que agora os traballadores vense abocados e as traballadoras a ir unha folga xeral, que repito, non é nada doado. E aparte, había uns servizos mínimos abusivos nun inicio e todo falan, e xa acusar os dos destrozos ou dos traballadores e traballadoras é querer tan pouco no pobo e tan pouco neste país que me parece indignante que unha persoa que veña aquí a representarnos en teoría todos e todas teña a cabeza e a cara de cemento armado como para botarlle a culpa ás persoas que están defendendo non só os seus dereitos laborais, sino os dereitos laborais de todos e todas, porque aquí acaba de vender tarxetas, axudas, etc. Para que? Para que se cada vez temos menos transporte público? Eu me pregunto para onde quere que vayamos, onde vayan esas persoas maiores que se quedan ailladas no rural, eses nenos e nenas que ni sequera teñen marquesinas decentes no Val ou en San Mateo porque a Xunta de Galiza non llas coloca. Bueno, é que non me quero cabrear porque o que temos aquí é que defender os traballadores e traballadoras. E nunca un conflito dun servizo público é entre traballadores e empresa. Hai unha administración, neste caso a Xunta de Galiza, e noutras tal, non pode valer unha cousa aquí, pero aplique usted o conto. Non vale para aquí unha cousa e para aquí a outra. Esa é a diferencia. Esa diferencia entre unhas organizacións políticas e outras. E as que están aquí para defender os dereitos de todos e todas, e as que están aquí dependendo, bueno, e onde está o puestecito e onde está a outra cosa. E aquí hai un conflito laboral enorme.
que afecta a 3.000 persoas traballadoras e a milleiros de usuarios que todos os días teñen que coller o transporte público. Porque lle digo unha cousa, que eso aprendín en Dinamarca. Rico, un país rico, non é os que teñen as persoas os mellores coches, son os de o rico vai en transporte público. Aquí é imposible. Aquí é imposible. E a culpa ten a Xunta de Galiza, con sentencias en contra, cun monopolio de 3 empresas donde Monbus se levou millóns de euros e non cumple, nin coas persoas usuarias, nin coas persoas traballadoras. Este conflito non é unha broma. Non veñamos aquí a vender cousas ou a criticarnos os uns aos outros. Falemos do importante. Falemos do importante e de verdade que non iba a falar agora nesta... Porque creo que é tarde e que a xente está cansa, sobre todo os que non estamos aquí falando cada 15 minutos. Pero tomémonos a serio as cousas. Porque hai un pobo moi digno que está canso de os que mal gobernan. Xa sexa o Mercosur, Partido Popular e Partido Socialista Español votando unha cousa que hai outros do seu partido europeo que non o fixeron, xa xexa aquí, ou xa xexa vendéndonos o servizo da auga. Que esa concesión sí que lle parece ben, claro, porque tamén aceptan esta concesión. É unha vergonza, porque hai moitas empresas galegas de autobuses que se quedaron fora deses convenios. Hai moitas empresas pequenas que se quedaron fora dos convenios da Xunta, porque a Xunta por detrás houbo cazo, e todos e todas o sabemos. Así que, por favor, fagan os deberes e lle digan aos seus jefes que hai centos de persoas afectadas polos servicios de Narón e que teñen que chegar a un acordo. Si falades todas a vez, hai que falar un pouquiño máis alto. Para iso, indignarse tamén é positivo en política. Non estamos aquí. Eu, cada palabra, asinto. Vostedes dependen do que lle diga un señor Rueda, que ten este país que vaya por Dios. Que vaya por Dios. Olalla, por favor. Bueno, más... Esta non é a casa do pobo. Todos e todas temos dereito a falar. Que tes dereito a falar, pero é lóxico que se estás pasada de tempo que avise, xa o vin dicindo teño dende dereito tal. a pechar tamén. Claro, sí, pero un tempo, non tes todo o que queiras, 10 minutos. Entón agradezco máis que nada porque... Pois non falei 10 minutos agora. Pero No, teño agora menos non. agora. Claro, sí, 3 minutos agora, 10 minutos, 3 minutos e 1 minuto. Algúnha intervención máis? Germán. Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que, claro, eu entendo que posiblemente lle gustaría escoitar outras cousas. E, lóxicamente, se o seu sindicato non ten capacidade de negociación, pois creo que teñen que buscar capacidade de negociación. Hai que mirar de negociar, de acercar posturas, de encontrarse. Non pode ser todo a conta, é dicir, aquí poderíamos protestar se a Xunta non estuvera pagando os contratos, pero estáis pagando puntualmente. Entón, o empresario e os sindicatos e os traballadores terán que chegar a un acordo. Non é cuestión de facer todo que lles arreglan o panorama a outros. Mire, eu creo que o traballo do seguimento da Xunta de Galicia é dirixirse e a garantir que o servicio funcione segundo o previsto, para que se buscan detectar os desaxustes que se poidan producir para actuar en consecuencia. A Xunta de Galicia é consciente de que o incremento da demanda moi importante que se rexistrou no autobús interurbano nos últimos anos pode facer que se estea vendo tensionada a capacidade de algúns servicios en determinadas conexións en horarios de maior demanda. Ante esta situación, o Partido Popular, unha vez máis, desde o Goberno da Xunta de Galicia, sempre chega a solucións. Mire, e tuvémola aquí en Narón. No val, pedimos unha modificación de línea e xustouse. E non tardaremos moito en pedir outra. Iso é que se negocia, e se fai. Pero ten que haber as circunstancias para facelo. Atender a todos os usuarios nas mellores condicións, por suposto. De xeito inmediato cando se detecta un desaxuste coa capacidade. Abórdase cos operadores a posibilidade de asignar autobuses con máis prazas ou activar reforzos naqueles traxetos e horarios que cheguen a completar as prazas dos vehículos. Iso é o que se está facendo. Outra cousa é o que quere vostede. Vostede parece que quere que a Xunta ten os contratos firmados que poña máis diñeiro para tal. Non, teñen que chegar a un acordo. E, ademais, xa se está facendo mediación a través do Consello Galego de Relacións Laborais, que é un órgano da Xunta de Galicia. Entonces, eu creo que vostede quere que vaya a señora Pontón e o señor Rueda a esas negociacións. E non lles compete.
non é cousa deles. Esa é a realidade do que está pasando. E esperemos e desexamos por o ben xeral, dos usuarios dese servicio, que se arregle, que cheguen a acordos. E non se poña nerviosa, non grite máis, que porque grite máis non vai ter máis razón. Eso teño por seguro, porque máis grite non vai ter máis razón. Nada máis e moitas gracias. Algún? Antes do meu minuto, quero lle decir que xa lle expliquei varias veces que paternalismos os mínimos e que non lle digo a unha muller que non berro que berre, pode cada quen fala da súa maneira, porque el co seu tono de blandito e modosito, menudas cousas que di e que insultos nos ten dado a bancada do Bloque Nacionalista Galego, que non vou repetir, porque igual hai nenos e nenas escoitando, por exemplo, a miña familia, e hai certas cousas que mellor non decir. E ora, o meu minuto. Pouco máis que decir, porque as cousas están claras, hai un problema enorme, unha situación gravísima, e que vergonza que un representante do Partido Popular diga que o presidente do noso país non ten que estar solucionando un conflito destas características, que auténtica vergoña. Como vergoña é que hoxe estean pechados os mestres e mestras do ensino público da nosa comarca nun colexio hoxe no Xoán Filgueira porque levan meses de loita e a Xunta de Galicia e a Consellería non se dignou a sentarse co sindicato maioritario, cos sindicatos maiоritarios, porque son non é só a CIGA, a reunirse con eles para falar. Eso sí, para decir que aos nosos nenos e nenas, ollo, cuidado, que se lles explica nas escolas, así veñen os problemas que veñen despois, para eso ten, para xuntarse coa xente que se ten que xuntar, non. Que vergoña de gobernantes deste país. Algún voto en contra? Algunha abstención? 6. Votos a favor? 15. Pasamos ao seguinte, que punto número 13, actividades de control do pleno, acción de contas, resolucións, órganos de goberno. Dase conta, como sempre, e acompaña, en este caso, tamén a orden do día desta convocatoria. Pasamos ao número 14, actividades de control do pleno, rogos e preguntas. Non sei se queren formular algún rogo ou algunha pregunta e se agradecería que me dixeran antes se un rogo ou unha pregunta. Grazas. Son dúas preguntas. Unha sobre o saneamento da carretera do 13 na parroquia de Sedes, cando se ten pensado dar os servicios veciños, e a seguinte é a do lucernario do centro comercial, que xa se falou noutras veces, pensábamos que se había quedado en que se iba a sellar, pois como está o tema este. Grazas. Sí, pero un momento. Vea. Hola, boa tarde. É unha pregunta e un rogo en relación a unha solicitude que fixemos por rexistro o pasado día 21 para que se nos pasase a información sobre un expediente do que falamos na Comisión de Obras e Servicios, un expediente aberto en relación ás filtracións do muro de Megasa que está na parroquia de Xuvia, ali na beirarrúa, contra a beirarrúa da Estrada de Castela, e que están supoñendo un grave perigo para os viandantes, sobre todo estes días de choiva. Entonces, a pregunta sería cando nos van a facer chegar ese expediente e se está facendo algún tipo de actuación sobre ese espazo, e o rogo que se non é así, pois que en canto poidan que se faga algo ali. Grazas. Bueno, vou expoñer algo agora, que logo veñen con varias preguntas, e é porque este mes podemos ver as conclusións do informe sobre a situación do Manuela Pérez Sequeiros, e queremos decir, xa o fixemos así constar na comisión, que nos pareceron, a verdade, que decepcionantes. Decepcionantes porque unha vez remítese a unha moción que presentamos o mes pasado, o Bloque Nacionalista, hai 2 meses, o Bloque Nacionalista Galego, e sabemos que hai coñecemento da situación na que estaba este centro dende hai máis dun ano, porque pedimos unha reunión nos con a alcaldía e sabemos que eran coñecedoras do problema dende a Consellería e tamén dende a alcaldía. Entonces, remitirse sempre a esa moción creemos que é injusto para as persoas que están vivindo unha situación indigna laboralmente, a verdade. Creemos que é importante
bueno, saben vostedes, e non vou falar aquí porque tal, que vimos o expediente, e para nós foi moi clarificador, porque se sacan unhas conclusións de maiorías e minorías que en realidade non vimos que fose tal, pero que aparte nas conclusións que se fan dice que non se poden ter mostras concluíntes porque a xente pide o anonimato. Cando a xente pide o anonimato, que non todas o piden, é porque hai medo. E iso demostra a gravidade do problema. Pero que, ademais, somos coñecedoras que, dende os servicios sociocomunitarios, se sabe que hai persoas que están traballando agora que se chegaron ao Concello a registrar a situación que estaban a vivir no Centro Manuela Pérez Sequeiros, pero ter que dar os seus nomes se foron. E tamén somos coñecedoras. A nivel persoal, voulles facer a pregunta, e isto é un rogo tamén, voulle facer unha serie de preguntas, pero quero que entenda o contexto, por favor, que hai unha serie de persoas, somos coñecedoras que iban dicindo que había que facer alegacións a favor da empresa por certas persoas. E falándose con persoas usuarias tamén nos dixeron de como se está empeorando o servizo. Entonces, creemos que non se debe de pechar en falso e por eso temos as seguintes preguntas. Considera a alcaldesa que haxa 7 baixas por ansiedade no Centro Manuela Pérez Sequeiros non é preocupante? Pensa penchar o informe en falso ou bastalle que en 2 meses a empresa siga a decir que todo é correcto? Cando haberá unha nova licitación? E, por último, plantexas este goberno outro modelo cara a un centro de día que foi referente e xa non o é como é o centro de día que hai no Manuela Pérez Sequeiros? A parte, teño unha pregunta. En San Mateo pediron hai tempo unha marquesina de bus para os nenos e nenas que esperan o transporte. Quero saber se está solicitado e tamén a mellora das marquesinas do Val, que é outra demanda histórica, se se solicitou a Xunta. Moitas grazas. Un ruego y una pregunta. El ruego. Reponer el espejo que hay a la salida de la calle Vilavella con Obispo Argalla, porque falta hace un mes. Y es una salida bastante complicada. Y después, una pregunta. ¿Cuándo se va a intervenir en la acera que se encuentra entre el bar La Frontera y la rotonda? Están por detrás del campo. Nuria. Buenas tardes a todos y a todas. Es un ruego y una pregunta. El ruego, bueno, ustedes son conocedores de la problemática que tenemos en Narón con el tema de los roedores. Debido a que seguimos recibiendo quejas de vecinos de diferentes zonas, rogamos que se realice lo que es de forma inminente un programa de ratización en zonas de la Gándara, Santiago Apóstol, Freixeiro, Amenadás y Jubia. Y después la pregunta, ¿qué pasa con la avenida Bernardo Romero? Por la cantidad de baches, bueno, baches no, son socavones ya. ¿Cuándo piensan arreglar lo que es esa avenida? Gracias, nada más. Sí, cando que... Vale, gracias, señora alcaldesa. Teño 2 rogos e 2 preguntas. Rogos. Como antes se falou de colores nos pasillos e nas distintas dependencias, rogamos que visiten os pabellóns e comproben os distintos colores e humedades nas distintas dependencias, vestuarios, todo eso, esa historia, non? Ese é un rogo. E o seguinte rogo é que na senda Río Freixeiro, á altura da avenida Miguel de Cervantes, existe un tramo que linda co Parque de Cans e ca Tanque de Tormentas do Cadaval. Recentemente apareceu un corpo sin vida dun octoxenario nesa zona. Veciños e veciñas que utilizan esa senda nos dicen que nesa zona que se teñen que apartar se veñen ciclistas ou algo así, que se teñen que aproximar moito a orilla, a beira da senda e que Perdón un segundo, non entendín o que dixo. Se me pode repetir? Na senda, na avenida Miguel de Cervantes, a senda que vai desde o Parque de Freixeiro a Xubia, que hai unha zona que linda co Parque de Cans e co Tanque de Tormentas. Pois aquela zona
é unha zona estreita e a veces te cruzas con ciclistas ou algo así e a xente se aproxima á beira e se resbala e se pode caer. Pedimos un rogo que se coloque unha baranda de madeira nese trozo para que non haiba esa problemática. E pasamos ás preguntas. Sí, entendeu o que lle quixen decir, non? Vale, correcto. Vale. Que morreu o señor. Sí, morreu un señor ali, sí, bueno, entón nesa zona. Entón hai, bueno, os veciños que camiñan por aí, pois ven ese peligro e non lo transmitiron. Pasamos a outra pregunta, non? Como vostedes saben, o local social da Gándara siguen obras e parece ser que vai lento e que non se dá rematado. Entón aí hai varias asociacións, entidades que teñen ali o local social e que por motivo deso pois non poden facer as súas actividades. Entonces están preocupados porque ao final lles gustaría que se lles concedera outro espacio para poder utilizar como mínimo, aunque non fora máis que 2 ou 3 horas á semana. Creo que de feita hai unha solicitud feita e, polo tanto, solicitaríamos que se atendera esa proposta e que se autorizara. Pois eu creo que en frente na Casa da Mocidade ou no espacio que estaba a Escola de Música, que creo que agora está baleiro, pois que se podría conceder un espacio para que determinadas destas asociacións ou entidades puderan utilizar ese espacio. E despois outra pregunta. Na avenida González Navarro, no polígono Río do Pozo, existe un tramo da mesma onde está prohibido aparcar calquera vehículo, excepto turismos, nos 2 arcéns da avenida. Existen numerosas queixas de talleres e usuarios da contorna pola prohibición de aparcar principalmente camións e furgóns. Cal é o motivo para esta prohibición? Aquí non se prohíbe por razóns obxectivas, senón por conveniencia política. Non se dialoga cos profesionais, cos afectados e non se busca alternativas, non se explica nada, imponse. Iso é o Concello de Narón, o Goberno de Narón. Pregunta, que criterio se seguiu para realizar tal prohibición nun polígono industrial? Non entendemos cal é o motivo da devandita prohibición. É un motivo político? Porque máis parece unha prohibición á carta para contentar a alguén. E por iso dicímolo claro. Esta decisión non defende a un interés xeral, defende a un interés particular. E iso en democracia, vostede sabe como lle chama, non? Non sabe. Eu digo eu, cacicada. Polo tanto, espero que nos conteste esas preguntas. Nada máis e moitas gracias. Bueno, dado ahora que non vou responder as preguntas, excepto en este caso as que fixo Olaya, porque en este caso están persoas afectadas nas bancadas, o resto darei contestación no seguinte pleno. Evidentemente non considero que sexa normal que existan ese volumen de persoas de baixa, lóxicamente, por eso en este caso abrimos este expediente informativo que non está pechado absolutamente para nada. Hoxe tivo lugar unha reunión, neste caso onde estaba a concelleira, coa representante de Servicios Sociais, con Yolanda, coa empresa, para ver que medidas se vai a adoptar e evidentemente non vamos a parar hasta conseguir, en este caso, que a situación mude e que sexa unha situación cordial e como ben se recolle en este informe, en esta resolución que se fixo, é dicir, medidas concretas con cambios organizativos adoptados para que mellora no ambiente de traballo, repercusión a esas medidas implementadas e que se sepan. É dicir, non vamos a pechalo, non está pechado para nada e non o vamos a facer. Está iniciada esa nova licitación, o sabedes, e de feito está avanzando e queremos que este o antes posible. É un dos exemplos que poñía outro día na Xunta de Portavoces por que se tivo que volver atrás. Este era o exemplo que decía que non estaba ben imputado, por iso tamén sigue ese retraso que ten. E que o centro de día é un referente e queremos que siga sendo un referente. E evidentemente pasa polo que a situación laboral das traballadoras que estén aí estén o mellor posible. Entón, en este caso, e a diferencia, e aproveito para decir o que decía Germán antes, non nos poñemos de lado, para nada. Hai unha diferencia e é a seguinte, hai cousas que son competencia e que poden ser propiamente dictaminadas por un concello e outras que non. Pero evidentemente as que están dentro das nosas competencias vamos a tratar de que sexan o mellor resultado e este expediente é evidente que non está pechado e dentro de 2 meses, cando se tome, en este caso, a declaración ou se falen con todas as partes e se vexan esos resultados, se trasladarán. Moitísimas grazas, bo día a todas e a todos.